Bos días, señoras e señores deputados, medios de comunicación, funcionarios. Imos dar comezo á sesión ordinaria correspondente ao mes de setembro e comezamos a orde do día polo punto número 1, que é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 27 de xullo de 2021. Non sei se hai unha cuestión a acta. Non hai, sometemos a votación. Votos a favor, está votamos a man alzada. Votos a favor? Unanimidade. Gracias. Aprobarse por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que é unha declaración institucional ante o anuncio do peche das instalacións de Vestas en Viveiro. Teño unha proposta de declaración asinada polos tres voceiros, o que exercían de voceiros, don Óscar Poi Franco, polo Grupo Popular, dona Pilar García Porto, polo PSDG, e don Efrén Castro, polo BNG. Paso a dar lectura a esta declaración. Declaración institucional ante o anuncio de peche das instalacións de Vestas en Viveiro. Ante o anuncio do peche das instalacións da empresa Vestas en Viveiro, a Diputación Provincial de Lugo quere amosar, en primeiro lugar, o seu apoio aos traballadores e traballadoras e ás familias afectadas pola decisión da empresa, tanto aqueles vinculados directamente á mesma como os relacionados coas empresas auxiliares. Durante as últimas 2 décadas, Vestas converteuse nunha industria máis importante de Viveiro, cunha plantilla que chegou a acadar os 300 traballadores e traballadoras nos mellores momentos da súa andaina e cunha facturación de 640 millóns de euros no ano 2012. O anuncio do peche é, xa que logo, unha mala noticia para os traballadores e traballadoras, para o Concello de Viveiro e para o conxunto da Mariña e, polo tanto, para a provincia de Lugo. E chega nun momento en que a sociedade lucense traballa para recuperar a normalidade e impulsar un restablecemento da actividade económica que nos axude a superar os efectos da pandemia. Dende a Diputación de Lugo seguiremos a traballar dentro das nosas capacidades orzamentarias, esgotando o noso marco competencial para deseñar políticas de desenvolvemento e xeración de emprego estable en todo o territorio. Seguiremos promovendo políticas de emprego, fomentando a colaboración co tecido productivo e ca investigación universitaria e defendendo os investimentos necesarios que consoliden a Lugo como un entorno industrial competitivo. Estaremos a carón dos traballadores e traballadoras afectados e das súas familias e traballaremos para paliar o antes posible o efecto desta decisión empresarial tan negativa para os veciños e veciñas da provincia de Lugo. Apróbase. Queda aprobada, por tanto, por aclamación. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é a proposta relativa á solicitude de cambio de titularidade da vía provincial LUP 5102. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, correspondiente al día 23 de septiembre del actual, y se dictaminó unánimemente la propuesta de la Presidencia para su aprobación por el Pleno, si procede. Moitas gracias. Non sei se alguén quere dicir algo sobre este tema ou simplemente sometemos a votación dada con a solicitud do Concello. Pois entonces, se non hai ninguna palabra, pois sometemos xa directamente a votación. Votamos. Ya para votar, por favor.
Non funciona? Ahora sí. Bueno, por fin. Isto debe ser que, como parou o mes de agosto, está desentrenado. Así que, mentras debatimos o seguinte punto, vayan actualizando, porque, senón, isto é moi lento. Non me quiten a votación de aquí. Ainda non anunciou o resultado? Sí, pero non sei. Bueno, pois veña, volvemos a poñer, volvemos a votar e a ver se isto está un poquinho máis... Bien, votamos. Maite, sí. No. É que eu estaba mirando nesta. Claro, estamos entretenida. Bueno, agora parece que estamos os 25 votos emitidos, a favor 25, en contra non hai, abstencións tampouco, por lo tanto, queda aprobado o punto número 3 de cesión de titularidade dunha estrada ao Concello de Rábade. Pasamos ao punto número 4, que é unha proposta de modificación do inventario de bens da Diputación Provincial de Lugo. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminada en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno del día 23 de septiembre y le corresponde al Pleno el dictamen por unanimidad que se propone la aprobación de la propuesta de la Presidencia. Moi ben, moitas gracias, señora secretaria. Isto foi dictaminado por unanimidade, non sei se merece a pena, sí, quere o señor Castiñeira intervir, por lo tanto, ten a palabra. Nada, moi brevemente, gracias, presidente. A verdade é que cando vimos na orde do día este punto, non, a actualización do inventario, pois nos sorprenderon gratamente, non? Estábamos esperando a actualización do inventario. Sabemos pois, que falta de actualizar todas as propiedades de Suplusa e demais, entendemos que é prioritario. No caso de hoxe, pois é a inclusión, creemos que de gando, bueno, pois é un tema lóxico e necesario, pero, bueno, pois aproveitamos este punto para pedirlles que se actualice o antes posible ese inventario da Diputación de Lugo, sobre todo, pois, con todos eses bens que se venen a incorporar pola cesión de Suplusa. Moitas gracias, señor Castiñeira. Non sei que quere intervir algún o resto de voceiros. Sí, doña Pilar. Moi brevemente, para facerlle unha recomendación ao voceiro do Partido Popular, debería vostede estar máis atento ao traballo que se fai na Xunta de Goberno e no resto de órganos desta casa para comprobar que a actualización dos bens inventariables de Suplusa se está facendo con total normalidade e regularidade. Outra recomendación, se me permite, señor voceiro, dicirlle que o que ven a trasladar aquí neste punto debería transformalo vostede nun rogo para vir a este pleno, porque se lle prestara atención o título da proposta, vería que nada ten que ver con Suplusa, que simplemente se refire á granxa. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Non sei se don Efraín quere intervir. Non quere intervir. Moi ben. Ao segundo turno? Non quere segundo turno. Moi ben. Pois entón sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, en contra non hai, abstencións tampouco, por tanto, queda aprobado por unanimidade.
Pasamos ao punto número 5, que a aprobación se procede do convenio interadministrativo de cooperación entre a Deputación de Lugo e o Concello de Pantón para a execución dos fins comuns consistentes na construción dun centro de atención a persoas maiores no municipio de Pantón. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al día 23 de septiembre y le corresponde al Pleno el dictamen de la propuesta que se somete de la Presidencia para su aprobación, si procede. Muchas gracias, señora secretaria. Para expoñer esta iniciativa, ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día a todas e a todos. Moitas grazas, señor presidente. Considero que hoxe é un gran día para esta institución, pero especialmente tamén para o Concello de Pantón e para toda a comarca. Este convenio interadministrativo co Concello de Pantón supón varios fitos, non? Un deles, e o máis importante, é sobre todo ese compromiso que adquiriu o presidente desta institución co Concello de Pantón no mesmo intre da súa toma de posesión como presidente, o que queda demostrado que máis aló de sectarismos, máis aló de calquera subxetividade, o primeiro é cumprir ca palabra dada cos obxectivos, cos veciños e, sobre todo, cos nosos maiores da provincia, porque se por algo está preocupada esta institución é por dar cobixo aos nosos maiores. Cando a Xunta non está ou onde a Xunta non está, ali estamos nós. Cando a Xunta non asume as súas competencias, creo que debemos de lembrar que esta rede de centros, que en total, cos compromisos adquiridos, suma un total de 18 centros, é porque a Xunta non estivo, nin está, nin probablemente este á altura das circunstancias nesta provincia. A día de hoxe, sigo dicindo, xa ten máis centros públicos a Deputación de Lugo que a propia Xunta de Galicia. Así que con este centro, que ten un valor dun importe de 1,7 millóns de euros, dos cales 1,4 son aportados por a institución provincial e 300.000 por o Concello, se dá cumprido con esa promesa, con ese compromiso para todos os veciños e veciñas de Pantón. Como moi ben saberán e como teñen a súa disposición na documentación que se lles foi facilitada, será un centro que terá capacidade de dar unhas 39 prazas distribuídas en 18 habitacións. Polo tanto, isto que significa? Que apostamos por un modelo claro, un modelo que o propio Comité de Expertos da Xunta de Galicia ven a decir agora que é o xeitado, un modelo por o que levamos apostando dende fai anos, que nos fai a día de hoxe ter 6 centros abertos e a piques de abrir outros 2 máis. Un modelo que é funcional, que é próximo ao territorio, que é un modelo que se preocupa por centrarse especialmente na persoa, por fixar poboación e que, ademais, suporá un importante revulsivo económico para a comarca de Lemos, especialmente para o Concello de Pantón, cunha boa ubicación no centro de Ferreira, no centro urbano de Ferreira, pois conseguimos incorporar todas aquelas cuestións que vimos que se podían mellorar. O noso centro, neste centro que se vai a facer en Pantón, vai supoñer, pois de alguna maneira, un avance importante en canto ao seu funcionamento, en canto a súa distribución, porque se foron incorporando todas aquelas cuestións das que fomos aprendendo ao longo deste tempo. Creo que con isto se dá un compromiso claro cos veciños e veciñas desta provincia. Creo que a aposta desta institución cos nosos maiores, cos nosos veciños é incuestionable, especialmente no eido social. Unha mágoa que outras institucións, que son as que teñen a competencia clara segundo establece o 64 bis da súa propia Lei de Servicios Sociais, como é a Xunta de Galicia, nin están, nin se lles esperen, pero a verdade é que creo que hoxe esta corporación, na súa totalidade, debe estar moi contenta con este traballo que se vai abordar, con este convenio interadministrativo, porque ao final as palabras levas o vento, pero cando hai un papel por medio, cando se hai unha plasmación clara e cando se trae este pleno un compromiso deste calibre, creo que un día, ten que ser un día que pasará a historia para os veciños e veciñas, especialmente, como digo, de Pantón. Esa é a nosa aposta, un novo centro que se plasmará, pois materializará nese convenio, que tratará de dar un servicio novo a todos os veciños, fronte aos recurtes en servicios no rural. Nos apostamos por un modelo que fixe población, que xenere economía circular, que defenda pois os pequenos negocios da zona,
pero que, sobre todo, ademais, tamén xere emprego nun dos sectores pois de máis futuro debido ao envellecemento poboacional da nosa provincia. Facémolo ca seguridade e co convencemento que o noso modelo, o modelo por o que levamos apostando nos últimos anos, é o modelo cara o que hai que ir. E así está definido, así está creado e así está deseñada esta residencia de Pantón. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Ten agora a palabra polo BNG, don Efrén Castro. Gracias, señor presidente. Moi bo día a todas e todos. Bueno, eu vou ser moi breve porque moitas das cousas xa se expuxo o compañeiro Pablo Rivera, pero eu quería incidir en que cada vez que a Diputación abre un centro, cada vez que aproba un convenio como este para a construción dun novo, o que está a facer é poñer o acento no abandono claro e inequívoco que fai a Xunta de Galiza os maiores desta provincia. Levámoslo dito moitas veces neste foro, pero eu creo que até que a Xunta tome a decisión de asumir as súas competencias e deixar de abandonar os maiores, pois teremos que dicilo. A Diputación de Lugo está a facer un esforzo económico moi importante, incluso diría que hercúleo, para cubrir o abandono aos maiores da Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu, cada vez que hai isto, congratularnos, como decía o señor Rivera, pero tamén sumar a miña voz a facer un chamamento unha vez máis á Xunta de Galiza que deixe de mirar para outro lado, deixe de abandonar os nosos maiores e asuma as súas competencias e poña nos orzamentos diñeiro para cuidar dos nosos maiores e, ademais, para facelo cun modelo como o desta Diputación e non con un modelo que claramente e tristemente fracasou e que tristemente puxo a pandemia en primeiro lugar, que era un modelo que non era axeitado para os nosos maiores. Por lo tanto, pois unha boa nova para os maiores de Pantón e da comarca, pero poñer o acento en que sigue ese abandono da Xunta de Galiza e, polo que vemos, pois non ten pensado asumir as súas competencias e empezar a cuidar dos nosos maiores. Moitas gracias, don Efrén. Agora, polo Grupo Popular, ten a palabra don Javier Castiñeira. Gracias, presidente. Escoitando o señor Rivera, parece que tivésemos inaugurando a residencia de Ferreira de Pantón. O gallá estivésemos nesa circunstancia, pero hai 5 anos aínda por diante. Esperemos ademais que non lle pase como a de Guitiriz, que logo depois caiga todo en baixo, esteña todo parado. Ou non lle pase como a Porto Marín, que ustedes axudican e levan casi un ano para que empece a obra. Evidentemente, estamos contentos, aínda que chega tarde, non? Aínda que chega tarde, porque o alcalde leva moitos anos traballando precisamente para esta residencia, pero ao final, bueno, pois pasa... Podo seguir? Ao final, pois, pasa como nas Rozas. Os concellos gobernados polo Partido Popular quedan para o final, sempre. Vostede fala de que non hai sectarismos. Cando dice é que o está recoñecendo. Efectivamente, pois, os concellos do PP non, os concellos gobernados por alcaldes do PP, ningún a día de hoxe ten residencias da Diputación de Lugo. Hoxe mesmo ven unha petición por parte do Partido Popular para pasar. Aí é onde se verá logo se vostedes tenen vontade ou non. Por lo tanto, pois, bueno, pois, benvido seña. Esperemos que non se retrase máis deses 5 anos. É dicirlle ao BNG que ven vostede a fastidiar casi o discurso, ese discurso de inauguración do señor Rivera, pois dicindo xa que antes de empezala xa queren ceder á Xunta de Galicia, o cal, pois, bueno, chama un pouco a atención, ademais, dicindo no seu propio discurso que é un modelo totalmente equivocado e demais, o sea, que non entendemos moito ese espírito de contradición, o sea, non vale para nada o modelo da Xunta de Galicia, pero queremos cederlo inmediatamente, incluso antes de construílo. Por lo tanto, pues, bueno, aclárense e, dende logo, pues, bueno, contentos por Ferreira de Pantón, pola Ribeira Sacra,
esperemos pois, que todo vaya saindo ben e todo vaya saindo compactado tamén con ese Concello, que, bueno, pois, despois será o Concello quen determine pois, esa firma dese convenio. Moitas gracias, señor Castiñeira. Un segundo turno, don Pablo. Si, eu neste segundo turno puntualizar tres cousas. Defender o noso modelo de xestión das residencias, que está tangencialmente oposto ao modelo que sigue a Xunta de Galicia de facer o edificio e despois darllo ás empresas privadas. En segundo lugar, este tranquilo, señor Castiñeira, que xa teño claro que con Elena Candia é certo que os concellos de PP se quedaron todos atrás, e despois voulle precisar unha cousa, porque estou seguro que non o sabe, que pode preguntar ao seu alcalde. A Xunta de Galicia, nin máis nin menos, tardou 6 meses en conceder autorización autonómica para poder proceder á apertura dos apartamentos titelados de Portomarín. Así que, bueno, eu creo que se hai retrasos, neste caso, a culpa non é nosa, é da Xunta de Galicia. Bastante rapidez e bastante axilidade estamos tendo con esa xestión, para que vexa que aquí non hai cores políticas, sino simplemente o que se está facendo, creo que é unha xestión bastante cabal do sistema e de toda a rede de residencias. Un esforzo importantísimo que estamos a facer, desgraciadamente, porque outros nin o queren facer, nin o van a facer. A parte, tamén lle digo, para facelo como están a facer e co modelo que teñen, pois a verdade que é mellor que así non nos vale, porque creemos nun modelo de xestión pública, nun modelo no que, pois, ao final nos centremos nos nosos maiores e nos nosos usuarios. É unha pena que a Xunta de Galicia, cada vez que falamos de residencias, pois mañá fará unha visita por aí, a algún sitio, a Conselleira de Política Social, pero non teñan nin a dignidade, nin a educación, de que cando o presidente da Deputación de Lugo se dirixe a Xunta de Galicia, o presidente Feijóo, falándolle ou comentándolle o tema das residencias, así como outros moitos, pois nin teñan a dignidade, como digo, a educación, de proceder a contestarlle. Ese é o seu modelo, é a súa forma de actuar, e pola contra, nun documento escrito, nun documento administrativo, se lle parece pouco, ojalá a Xunta aportara ao meu Concello, para non falar de ningún outro, a metade do que lle aporta a Diputación ao Concello de Pantón. Así que isto creo que é un referente, é unha grandísima aposta, e a verdade é que vamos a deixalo aí, vamos a mirar para diante, construir, e a verdade é que, pois, se ten algún tipo de interese, pídalle a Xunta que colabore con nós, non hai ningún tipo de inconveniente en facelo, porque creo que isto é necesario, porque é fundamental para a nosa provincia, e porque nunha provincia que ten un índice de envellecemento como o noso, se non apostamos por este modelo, fixamos a poboación e favorecemos que a xente quede no seu concello, estamos e vamos mal. Eu non sei o que quere facer a Xunta, porque, dende logo, dende fai moitos anos que nin concerta prazas públicas, nin hai un compromiso real e eficaz ca xestión pública dos servicios sociais. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Don Efrén. Ben, señor Castiñeira, eu, se non leváramos xa un tempo de mandato e neste foro, estaría moi sorprendido, pero é máis unha vez o cinismo e a demagoxia do Partido Popular, que non só non atende as súas competencias, non só abandona os maiores, que incluso ten a prepotencia de criticar aqueles que ocupan as competencias para que os maiores non estén abandonados. Realmente hai que facer un exercicio difícil para estar na súa posición e ser capaz de, aínda encima de non facer nada, criticar os que fan, porque eso hai que dar valor, pero o Partido Popular xa nos ten acostumbrados neso. E non escondan o debate, non escondan de por que un organismo como a Xunta de Galicia, que ten orzamento e que ten as competencias exclusivas na súa propia lei, abandona os maiores desta provincia. Non escondan eso baixo outros e deixen de criticar os que sí que o fan, e fanno por un exercicio de responsabilidade, porque os maiores, aunque a Xunta os abandone, é unha responsabilidade política que hai que asumir, e asúmea con un coste moi elevado esta Diputación, pero non imos deixar de remarcar que a temos que asumir porque a Xunta de Galiza non o fai. E entre nese debate, deixese de demagogia. No, incluso se atreve a decir que chegamos tarde. Claro, non o fai o que ten a competencia, pero o que chega tarde
é a Diputación de Lugo. Mire, señor Castiñeira, é difícil estar no seu posto defendendo isto, pero entren no debate dunha vez e digan se a Xunta de Galicia vai dunha vez atender aos maiores da nosa provincia. Porque nós temos claro que non, e senón non habría as declaracións que se producen por parte dos políticos do Partido Popular. Muchas gracias, don Efrén. Segundo turno ahora para don Javier Castiñeira. Gracias, presidente. Bueno, xa estaban tardando en falar da Xunta de Galicia, non? Evidentemente, é das competencias, pero si foron vostedes mesmos os que se meteron nesas competencias, non? Pero, así e todo, pois nós estamos a favor da creación desas residencias. Evidentemente, pois non estamos a favor da política de creación desas residencias nas que moitos concellos se veron perxudicados en favor de outros. Falar, señor Rivera, de externalización, vostedes mesmos, cando están sacando a día de hoxe concursos para externalizar o servicio, para adxudicar a empresas para que fagan o servicio e para que contraten o personal, a verdade é que me parece pois bastante cara. A Xunta de Galicia, aparte de ter varias residencias na provincia, as Gándaras, Milagrosa, Burela e Monforte, ten cantidad de prazas concertadas na maior parte dos centros de toda a provincia. E, ademais de aportar pois a grandísima maioría dos fondos de política social para Lugo. O sea que simplemente pois, botaba de menos, a verdade, que pois esa pulla a Xunta de Galicia. Esperemos que canto antes pois se poñan a facer as cousas, que non se retrase como a todos eses casos dos que estamos a falar aí. Hai máis residencias pendientes, está a do Caurel, a que estamos tamén pois esperando que se den pasos adiantes, e evidentemente iremos facendo o control da xestión de todos estes recursos provinciales que tantos recursos económicos levan de todos os lucenses. Moitas gracias, señor Castiñeira. Turno de peche para don Pablo Rivera. Sí, bueno, eu mire que intento e me molesto en tratar de ser didáctico, explicarlle como é o noso modelo. O modelo da Xunta de Galicia é un modelo absolutamente privatizador dos servicios sociais, absolutamente privatizador. O noso modelo é un modelo de xestión pública baseado na xestión directa en contratos de servizos públicos, para que lle quede claro, porque sempre estamos con este debate. E despois, hai que decirlo claramente, é un tema de competencias. Mire, non sei se nos outros debates a competencia será real ou non o teño claro, pero neste caso, estou absolutamente convencido que a Lei de Servicios Sociais, que vostedes mesmos aprobaron, regula no artigo 64 bis, e non me cansarei de repetilo, que a competencia para a construción, para o financiamento, para o acompañamento é da Xunta de Galicia, ali onde non están vostedes, que é unha lástima, unha auténtica lástima, debería, se teñen carozón, poñer un pouco de entusiasmo nestas cousas e contribuir a financiar, porque a verdade é que non poñen ningún só céntimo, nun só peso para financiar as residencias. E non é da hora, é dende fai moitos anos, por eso nós estamos aí. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Pois, señor Castiñeira, a verdad é que nos damos algunha alegría ao alcalde de Pantón, este goberno, damos algunha alegría, e tamén aos veciños e veciñas de Pantón, que son os que realmente nos importan cando se toma esta decisión. Pero quero dicirlle que cando tomamos posesión, dixemos que mantíamos os compromisos que había e que non se iban a ampliar. O compromiso de Pantón era un compromiso que ni siquiera tiña protocolo. Acórdese vostedes, ni siquiera. Por lo tanto, en fin, eu creo que vostede debería dicir outras cousas distintas das que dice. Pero, bueno, máis alá deso, como xa eu conozco como se la gasta vostede, pois, políticamente me refiero, nos damos esa alegría aos veciños e veciñas de Pantón e ao seu alcalde porque vostede está indo triste e abandonado. Porque vostedes prometeron que iba a ser diputado e agora o pobre está tirado. Pobre José Luis. Vamos a someter a votación a iniciativa que é o que realmente importa aos veciños de Pantón.
Así que, póñanos para votar, por favor. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, en contra non hai, abstencións tampouco, por lo tanto queda aprobado por unanimidade o convenio entre a Diputación e o Concello de Pantón. Pasamos ao punto número 6, que é un recoñecemento extrajudicial de crédito de gastos realizados con omisión de función interventora. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Economía, Recaudación, Facenda e Especial de Contas, correspondiente al día 23 de septiembre, y el dictamen es favorable a la aprobación de la propuesta de la Presidencia. Muchas gracias, señora secretaria. Bueno, non sei se brevemente doña Mayra quere dicirnos que consiste esta proposta. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados. O expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito que se trae hoxe a pleno son, como poden comprobar, por obrigas de exercicios anteriores que se fixeron sen contrato previo, por un importe de 523,57 euros e que son de suministros de gasóleo de máquinas da unidade de mantemento. Todas as facturas constan de expediente individual, están conformadas pola unidade de mantemento e co informe tamén do Servicio de Contratación e Fomento, tendo consignación orzamentaria no exercicio no que se presentaron. E, polo tanto, o que pretendemos é regularizar esta situación anómala. Non había contrato, agora si o hai, e que a empresa poida cobrar. Nada máis e moitas gracias. Pues moitas gracias, doña Mayra. Non sei se algún portavoz quere intervir. Señor Castiñeira, sí. Tamén, moi brevemente, gracias, presidente. Xustificar a nosa abstención, posto que a responsabilidade do equipo de goberno, cos seus votos van a aprobar o pagamento desas facturas, que son do ano 16 e do ano 17. As empresas deben cobrar, evidentemente, xa levan moitos anos, e, de logo, canto antes se faga, moito mellor. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, quere intervir? Moitas gracias. Pois sometemos entonces a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, non hai votos en contra, abstencións 12, queda, por tanto, aprobada este reconocimiento extrajudicial de crédito. Pasamos ao punto número 7, que a aprobación se procede da conta xeral do orzamento da excelentísima Diputación Provincial de Lugo correspondente ao ano 2020. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminada en la Comisión Informativa de Economía, Recaudación, Facenda e Especial de Contas, correspondiente al día 23 de septiembre, y el dictamen es favorable a la propuesta de la Presidencia y se propone al Pleno su aprobación si procede. Pues moitas gracias. Para expoñer este punto, ten a palabra a doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. A conta xeral da Diputación de Lugo correspondente ao ano 2020 é un documento que xa coñecen todos os membros desta corporación, que tiveron a oportunidade de consultar e de estudiar, a que non se presentaron nin reparos, nin reclamacións, nin observacións durante a súa exposición pública. Foi informada pola Comisión de Economía, Recaudación, Facenda e Especial de Contas o pasado 28 de marzo. Permaneceu exposta ao público na Secretaría Xeral por espacio de 15 días. O anuncio de exposición publicouse no Boletín Oficial da Provincia o día 26 de xuño. Transcurrido o mencionado plazo, como xa dixen, non se presentou ningunha reclamación nin observación. Segundo se pode comprobar na certificación que se acompaña ao expediente que hoxe ven a pleno. A conta xeral foi informada novamente pola Comisión Especial de Contas o pasado xoves, o 23 de setembro, e unha vez aprobada no pleno, será remitida ao Tribunal de Contas e concluirá o proceso de tramitación. Polo tanto,
aprobamos en tempo e en forma a conta xeral, dado que o prazo máximo de remisión ao Tribunal de Contas é ata o 15 de outubro. Como saben, manténense a suspensión do cumprimento de obxectivos de estabilidade e de regla de gasto e débeda pública, unha medida extraordinaria decretada polo Goberno do Estado para dar flexibilidade e oxíxeno ás administracións, para protexer as persoas e a economía precisamente frente á pandemia. En todo caso, aínda non sendo obrigatorio o cumprimento destes obxectivos, a intervención da Diputación inclúe no seu informe sobre a conta xeral do 2020 que esta institución cumple cos límites de débeda pública, que cumple coa regla de gasto e co obxectivo de estabilidade orzamentaria nos termos recollidos no Plan Económico Financiero que tivemos en vigor ata o 31 de decembro do pasado ano. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Te agora a palabra a don Efrén Castro. Renuncia ao turno, moi ben. Don Javier Castiñeira. Nada, gracias, presidente. Evidentemente, este é un acto administrativo, meramente administrativo, aínda que non teñamos de acordo coa xestión económica que fai o equipo de goberno, pois é un procedimento que hai que aprobar. Felicitamos os servicios de intervención, secretaría e demais por presentalos a tempo. Con respecto ao informe do Consello de Contas, vostede, eu creo que é coñecedora dese informe, sabe que hai unha serie de irregularidades das que fan fincapé. Evidentemente, non é o momento de profundizar, simplemente unha mostra máis de que o Partido Popular non está de acordo co tipo de política de economía que leva esta Diputación de Lugo. Pero si é ben certo, repito, é un acto administrativo e, polo tanto, vai aí a nosa abstención para que se poda aprobar, evidentemente, e cumplir cos requisitos legales oportunos. Moitas gracias, señor Castiñeira. Doña Mayra. Nada, simplemente indicar que, quero dicir que a conta xeral é un documento contable co cal non se pode analizar unha xestión ou outra, simplemente son os datos unha foto fixa do que é o estado de contas do ente a 31 de decembro. Moitas gracias, señora Castiñeira. Renuncio ao turno, moi ben. Sometemos entonces a votación o punto número 7 da conta xeral. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, abstencións 12, non hai votos en contra, queda, por tanto, aprobada a conta xeral da Diputación de Lugo do ano 2020. Pasamos ao punto número 8, que é a proposta de Goberno en demanda da mellora do actual sistema de limpeza das faixas de protección para reducir os riscos de lumes nos nosos montes. Para explicar esta iniciativa, por parte do Goberno, ten a palabra doña Mónica Freire. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos. Hoxe traemos a este pleno a proposta de Goberno en demanda da mellora do actual sistema de limpeza das faixas de protección para reducir os riscos de lumes nos nosos montes. Cando falamos de faixas de protección, aludimos a aquelas fincas situadas nas inmediacións dun núcleo de poboación destinadas a labores agrogandeiros e que constitúen un perímetro de seguranza a vidas e tamén a facendas en caso de lume. O acelerado proceso de desagrarización, o abandono e a forestación desordeada traen consigo que demasiados núcleos de poboación do noso territorio se vexan ameazados polo estado de moitas desas fincas, que situadas no perímetro de seguranza, sen xestionar, ateigadas de biomasa que funciona como combustible, supoñen unha ameaza en caso de lume para as vidas e tamén para as facendas. A Lei 3/2007 de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, vixente hoxe en día, contempla a necesaria xestión destas faixas e establece axudas e medidas para a protección dos núcleos de poboación. Esta lei ten por obxeto defender os montes ou terreos forestais fronte aos incendios e protexer as persoas e os bens afectados polos mesmos
promovendo a adopción dunha política activa de prevención coordinada entre todas as administracións públicas. Pois ben, coa entrada do PP no goberno da Xunta de Galicia no ano 2009, esta lei foi incumprida continua e sistematicamente, incluso chegando a ser modificada drásticamente nas distancias de seguranza establecidas nela. A tabaga de incendios do ano 2019, a Consellería de Medio Rural e, por extensión, a Xunta de Galicia, fixo caso omiso nas súas obrigas na xestión destas faixas de protección. E non foi ata o ano 2018, como consecuencia deses incendios do ano anterior, cando se quere xustificar que se fai o que non se fai, coa suscripción dun convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Rural, a FEGAM e SEAGA, para, según decía, o establecemento dun sistema de xestión da biomasa nas faixas secundarias. Este convenio, a vista de todos, é insuficiente, dotado con poucos recursos económicos e que, ademais, non entraría en vigor ata o ano 2019. Cando empezan a poñerse en marcha estas medidas, que eran demasiado complexas, lentas na execución e que non solucionaban o problema, sobrecargaron aos concellos pequenos e aos concellos non tan pequenos con tarefas para os que non tiñan nin persoal ni medios de abondo. A raíz do problema está na necesidade de proporcionarlle utilidade a esas faixas, con usos e con labores que eviten a acumulación de combustible, ao mesmo tempo de buscar un sistema de xestión dilixente e eficaz. Non se pode empregar diñeiro público, ademais con cofinanciamento de fondos FEADER, en rozar a mesma matogueira todos os anos, nin tampouco repetir cada ano o mesmo proceso. Advertir aos propietarios da obriga de ter limpa a finca a 31 de maio de cada ano, prazo da garda, inspección por parte do Concello, comunicación do Concello a SEAGA do incumprimento de selo caso, inspección por parte de SEAGA, comunicación de apremio, novo prazo da garda de 15 días, preparativos, execución se hai medios, licitacións, etc. etc. Ao final, a que día estamos xa? Probablemente o lume xa pasou. Precisamos dunha planificación na xestión das faixas de protección eficaz e eficiente, cunha dotación suficiente de medios materiais, humanos e económicos. Porque a realidade denota claramente que este sistema non funciona. SEAGA vese desbordada por non facer unha previsión do traballo a tempo. Hai rozas xa pagadas de anos anteriores sen executar aínda. Iníciase un novo convenio sen executar subsidiariamente o do ano anterior. A situación xira ao esperpento canto a primeiros de agosto a xestión das faixas secundarias non chega ao 20% de execución, como agardando outro episodio de lumes que provoque outra alarma e volta a comezar. O mesmo conselleiro de Medio Rural recoñecía a finais deste mes de xullo que daquela había 65.000 propietarios aínda sen notificar. Nos engadimos que hai concellos onde propietarios adheridos ao convenio xa fixeron 2 pagos e teñen aínda hoxe o traballo sen facer por parte de SEAGA. Por todo o dito, o Goberno da Deputación de Lugo, logo de someter a debate esta moción, propón a adopción polo Pleno da Deputación de Lugo dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Consellería de Medio Rural para que estableza os prazos e medidas necesarias para que a xestión do combustible nas faixas de protección sexa ultimada antes do período de risco de incendios. En segundo lugar, instar a Consellería de Medio Rural para que aborde con rigor a seguridade dos núcleos de poboación, establecendo medidas que combatan o abandono, que combatan a plantación ilegal e que combatan a acumulación da biomasa que poña en perigo a seguridade das xentes e facendas en caso de lume. E, por último, instar a Consellería de Medio Rural para que estude a posibilidade que sexan os concellos os que xestionen directamente as faixas de protección, aportando para iso os medios necesarios para leválo a cabo, tal e como establece a legislación actual. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias, doña Mónica. Polo Grupo Popular ten a palabra don Agustín Bamonde. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día, señoras e señores deputados. Bien, obviamente, sempre que se fala do lume, un problema de tráxica actualidade en moitos lugares, tamén na nosa Galicia, pois calquera iniciativa ao respecto debe de ser contemplada
sempre con atención e con respeto. Así o facemos nosotros en relación con esta proposta do equipo de goberno. Pero tamén temos que decir que despois de ler a exposición de motivos da iniciativa, de escoitar a intervención da señora Freire, pois temos que decir que nos entra certa desazón, porque nos dá a sensación que estamos en presencia de unha desas cousas na que se pode dicir aquilo de moito ruído e poucas noces, ou falar incluso do parto dos montes. Si a proposta da Deputación Provincial de Lugo en relación ao problema do lume sobre a forma de combatir o lume se reduce a pedir á Xunta de Galicia que tome medidas en relación con unha cuestión importante como é a das faixas de protección e a pedir que se estudie a participación dos concellos, pero sin facer unha participación proactiva, é dicir, sin facer un estudio de cales son esas medidas que se deben de implementar, de cales son as aportacións que pode facer a Diputación ao respecto, de cales son incluso as actuacións da Xunta de Galicia que poden ser melloradas. Si non se fai tampouco a asunción de compromisos por parte do organismo provincial, pois a proposta que estamos facendo é unha proposta completamente baleira porque estamos insistindo no obvio. Claro que é necesario mellorar o sistema de loita contra os incendios e a Xunta xa o está a facer, por un lado, pola conta que lle ten e, por outro, porque é a súa obriga e así o determina tanto a legislación como esa comisión formada no Parlamento a raíz da vaga de lumes do ano 2017. Se o que se trata, señora Freire, é de contrapoñer as políticas de uns coas políticas de outros, eu creo que iso non ven a conto en este momento. O que reclama a cidadanía non é determinar quen ten máis méritos ou quen ten menos culpas. O que reclama a cidadanía é un esforzo conxunto de todas as forzas políticas para resolver un problema que está por riba das cores partidistas en este caso. En ese sentido, a lei do bipartito de 2007, eu non vou entrar aquí nas responsabilidades do bipartito na vaga de lumes do ano 2006, pois, bueno, é unha aportación positiva no sentido de que establece unha normativa reguladora de un problema importante, pero esa normativa está desfasada. Está desfasada porque, obviamente, a realidade medioambiental, a realidade sociolóxica de Galicia, os medios de que se dispón hoxe para loitar contra o lume non teñen nada que ver con aquel, e, polo tanto, é normal que unha lei que xa sufriu máis de 80 modificacións que teña que ser reformada, que é o que está a facer a Xunta de Galicia. Tamén é verdade que en ese tema que plantea vostede das franxas, pois, mire, resumeuno bastante ben. No fondo, só son dúas as cuestións que lle interesan á xente. Por un lado, a cuestión administrativa e técnica de identificación de parcelas, determinación de propietarios, notificacións, e, por outro lado, a maneira de poñer a disposición tanto dos concellos como dos propios titulares das fincas mecanismos para a limpieza asequibles económicamente, áxiles e que se podan resolver. Pide vostede a axilización dos trámites ao respecto, nosotros estamos de acordo. Pide vostede unha mellora do sistema, nosotros estamos de acordo. Pero eu entendo que facer unha proposta de un organismo como a Diputación dicindo que se axilicen os trámites e que se faigan mellores, pois nos deixa en unha posición cativa, nos deixa en unha posición prácticamente de indiferencia. Tamén nos parece interesante a proposta que fai en relación coa xestión directa por parte dos concellos, aínda que non se lle escapa que é un tema bastante complicado e complexo, porque a aportación de competencias impropias aos concellos, todos os alcaldes que están aquí presentes e todos os demais saben as dificultades tremendas que ten. Asumir competencias é fácil, executalas non tanto, porque hai a carencia de medios materiais, de medios económicos, de medios persoais por parte dos concellos, moitas veces fai inútiles esa competencia que, por outra parte, determina a asunción de responsabilidade.
responsabilidades. Para eso sería absolutamente necesario que se determinara con claridade cal é o ámbito competencial que se lle transfere aos concellos, sin deixar dúbidas ao respecto de cal é a súa actuación para determinar as responsabilidades. É necesario tamén establecer un marco financiero estable que non estea pendiente nin de convenios, nin de subvencións, nin de terminacións ou albur de outras administracións, senón que os concellos podan ter estabilidade e que son problemas importantes, señora Freire, que nosotros entendemos que hai que plantexar. Pero creo que a Diputación primeiro debe de abordar o tema dentro de unha cuestión clarísima que é un plan integral en relación co lume, dentro da colaboración institucional, facendo as aportacións precisas no trámite de elaboración da lei, colaborando coa Consellería de Medio Rural a través da colaboración que se lle pideu directamente a esta institución e moi fundamentalmente constituir unha proposta que faiga que a Diputación sexa un referente na loita contra o lume, pero non a base de pedirlle aos demais que fagan, sino asumir compromisos concretos de financiación, de dotación de medios, de coordinación cos concellos, que sería o que nos daría autoridade moral para poder presentar unha proposta de todos en este tema importante da loita contra o lume. Gracias. Nada, moitas gracias. Moitas gracias. Ten agora a palabra para o Grupo Socialista Ron Roberto Fernández. Bos días a todas e a todos. Era o que lle faltaba á Deputación, señor Bamonde, ter que xestionar agora as faixas de protección. Faltaba iso nada máis. Eu definiría dúas partes dentro do texto desta proposta. Por unha banda, o sistema de limpeza das faixas de protección e, por outra, as causas que propician que existan esas faixas. E a realidade indica que as faixas son, fundamentalmente, consecuencia dun abandono do medio rural, dun descontrol no uso dos terreos, en definitiva, de políticas agrarias e forestais erradas que ocasionan que haxa que tomar medidas, neste caso, para paliar o abandono ao lado das vivendas. Por tanto, a demanda vai nunha dobre vía. É necesario que cambien as medidas que influen na continuidade xeracional, na viabilidade das explotacións agrarias, na actividade gandeira nos núcleos de poboación, así como un control sobre a legislación que afecta aos usos dos terreos, en xeral, e especialmente aos que están máis pretos das casas. Se se tomaran en serio decisións que apostaran pola continuidade da actividade no rural e se regularan os usos dos terreos, non serían necesarios tantos fondos para o Servizo de Extinción de Incendios nin para os desbroces que agora temos que executar nas faixas de protección. Resumindo, o traballo que temos que executar nas faixas é un parche a un gravísimo problema de fondo que existe dende fai máis de 2 décadas, pero agravado no presente. Un problema derivado dunha total falta de estrategia para impulsar o rural por parte da Xunta de Galicia. E seguimos con propostas erradas. Non vale de nada desbrozar este ano para volver a desbrozar o ano que ven e o seguinte se non hai actividade. A actividade nun núcleo ordena o territorio por si mesma, combate directamente o despoboamento e os incendios e aforra custos á Administración ao ter que executar os traballos de limpeza de faixas. No que afecta aos concellos, eu teño que dicir que os entes locais somos utilizados como lle parece á Consellería de Medio Rural para facer o traballo sucio no que afecta ás faixas secundarias. Revisa a Xunta de Galicia a través de SEAGA, o Concello notifica o incumprimento e a Xunta desbroza a través de SEAGA outra vez. Os concellos non temos capacidade técnica nin capacidade económica para executar as limpezas nas faixas, nin para facer os trámites administrativos que corresponden. Como a outras tantas veces, asignansenos competencias, pero non se nos asignan os fondos económicos que son necesarios para aplicalas. Os que se asignan non chegan para facer os traballos. Eu falo do meu concello, por exemplo. Estamos adheridos ao convenio suscrito entre Xunta de Galicia, FEGAN e SEAGA en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para o establecemento dun sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. Según nos dicen dende SEAGA, imos ter que facer máis de 2.000 notificacións por incumprimentos de limpeza e de desbroce. Sen embargo, soamente un 20% das parcelas afectadas poden tramitar a súa limpeza e desbroce a través deste convenio, xa que soamente, según nos contestaron, hai fondos para incluir a limpeza dunha parroquia por cada concello que está adherido ao convenio. Por tal motivo, demandamos que se amplíen fondos para dar unha cobertura total, en igualdade,
a todas as propietarias e propietarios que queiran facer as limpezas a través deste convenio. E preguntámonos cal é a proposta para o ano 2022, xa que no convenio referido axústase unha cantidade de 7,5 millóns de euros anuais para os exercicios 2019, 20 e 21. E solicitamos tamén, tal e como se reflexa no punto 3 da proposta, que podamos ser os concellos os que recibamos fondos económicos para facer estas limpezas, fomentando así o emprego nos nosos núcleos. E xestionar os fondos a través do que queira a Consellería, pero que o fagan con criterios obxectivos e en prazo, non como a prol rural deste ano, que xa pasara a data de execución das limpezas cando chegaron as resolucións e poidamos facer nos concellos as contratacións. É importante ter medios na extinción de lume, pero é máis importante garantizar que non exista un lume. E para que non exista un lume descontrolado é necesario definir os usos do territorio e controlalos, xerar actividade gandeira e agrícola no rural e aproveitar os recursos existentes en cada comarca para combater o despoboamento e así tamén os lumes. Podedesme crer que como alcalde dun concello que ten cerca dun 80% de superficie forestal e un ratio de habitantes por kilómetro cadrado dos máis baixos da provincia, estou temblando. O día que haxa un incendio non sei que vai pasar en Ribeira de Piquín. Nada máis por esta primeira intervención. Gracias. Don Roberto, volve a ter o segundo turno. A palabra a doña Mónica. Ben, por aclarar certos puntos, señor Bamonde. Corresponde á Xunta de Galiza a xestión e dirección do Sistema de Prevención e Defensa contra Incendios Forestales de Galicia. A Lei 3/2007 regula a específica colaboración entre a Xunta e entidades locais na materia de prevención de incendios. A Lei 5/1997 da Administración Local de Galiza di, no seu artigo 59, que a Xunta colaborará cas entidades locais para a prevención e extinción de incendios, ben a través de medios propios, ben por medio de mecanismos de apoio económico, por se non o ten claro. Con este marco normativo, a Consellería de Medio Rural aprobou no ano 2018 unha instrucción que vostede recordará, a través da cal carga a todos os concellos de Galiza a obriga da xestión da biomasa nunha franxa de 50 metros, no caso do perímetro, ao solo urbano, núcleo rural, urbanizable, vivendas illadas, explotacións, etc. Esta instrucción non é máis que un exercizo de cinismo político, porque vostede sabe como a min que a maioría dos concellos non teñen recursos para afrontar estas obrigas, máis cando se trasladan dunha forma unilateral e interesada por parte da Xunta de Galicia, incumprindo ademais as medidas económicas que a lei di que deberían acompañalas. Nesa instrucción interprétase libremente, iso sí, as disposicións da Lei de Prevención de Incendios e traslada obrigas aos concellos imposibles de executar, ao mesmo tempo que se lles nega a estes calquer tipo de mecanismo e soporte económico ou material para leválas a cabo. Mais, como dicía Siniestro Total, o que ten cu ten medo. E a Xunta de Galicia rectificou. Rectificou porque en outubro de 2017 púxose de novo en evidencia que as condicións climatolóxicas extremas e a intencionalidade incendiaria en Galicia disparou a un nivel diario de novos lumes que frecuentemente superaban os 100 novos lumes diarios. Recuou por un simple cálculo electoral, coa asinatura do convenio de colaboración suscrito coa FEGAN e con SEAGA. Sobre a execución deste convenio non temos datos oficiais, noutro exercicio de transparencia deste Goberno, pero temos hemeroteca para analizar a súa traxectoria ou máis ben a súa falta dela. Un exemplo, para que se entenda, son as previsións que facía o Conselleiro de Medio Rural alá polo ano 2019. Decía daquela o Conselleiro que se ia xestionar a biomasa nun total de 68 parroquias. 68 parroquias. Galicia ten 3.771. Decía tamén daquela que se ian a xestionar a biomasa en 4.500 hectáreas. 4.500 hectáreas. As faixas secundarias en Galiza supoñen 130.000 hectáreas, das cales a metade incumpren a Lei de Prevención de Incendios. Mire, a prevención e a protección das vidas dos cidadáns dos núcleos do medio rural non se fai con propaganda, faise con medidas efectivas e con medidas reais. Así que menos propaganda e máis xestión. Moitas gracias, doña Mónica. Señor Bamonde. Sí, moitas gracias, señor presidente. Vamos a ver, eu entendo que temos que ter claro cal é o obxectivo desta proposta que fai o equipo de goberno.
Vostede, señora Freire, fala de cinismo político. Eu non quero entrar aquí en debate sobre o lume, que xa digo, o que fai falta é acordos, o que fai falta é diálogo, o que fai falta é solucións e non discusións. Pero, evidentemente, unha cousa é predicar e outra dar trigo, cousa que, por certo, vostedes van aprendendo no exercicio de goberno que lles vai correspondendo. Entonces, tampouco lle pedimos señor voceiro do Partido Socialista, a Diputación, que xestione o problema das franxas. Nosotros o que pedimos son aportacións. A ver, se vamos a facer unha proposta de un ente como a Diputación sin decir absolutamente nada, pois evidentemente non vamos a ningún sitio. Estamos todos de acordo, eu creo, en que o tema do lume é un tema complexo, en que hai que buscar solucións, en que hai que facer que os mecanismos e sistemas actuais sean mellorados. Pero trasladarlle á Xunta de Galicia, trasladar á sociedade en xeral a idea de que a única actuación concreta que propón a Diputación é pedirlle á Xunta de Galicia que faiga cousas, facer, señora Freire, que fala vostedes de que non se loita contra o lume con propaganda, senón con medidas reais. Dígame cales son as medidas reais que propoñen vostedes para que nosotros podamos discutir, podamos debatir. Sería o lóxico mandarlle á Xunta de Galicia un paquete de actuacións propostas pola Diputación para resolver o problema das franxas, para resolver o problema da participación dos concellos. Non se trata de reconocer o obvio, trátase de buscar solucións. As solucións que aportan vostedes na súa proposta non son solucións de ningún tipo. Nosotros non a vamos a votar en contra, porque entendemos que calquera iniciativa sobre o lume merece respeto. Entendemos que calquera iniciativa, por deficitaria que sexa, pois debe de contar polo menos coa atención e coa intención de todos de melloralo. Pero unha iniciativa que, en definitiva, significa trasladar o problema a outros e iludir a propia responsabilidade, non conduce a nada. Que credibilidade pode ter a Diputación cando o seu compromiso contra o lume se reduce a pedirlle a outros que faigan e ela non asumir absolutamente nin compromisos de financiación, nin compromisos de participación cos concellos, nin compromisos de intervención de ningunha clase co lume. Para ter credibilidade, lóxicamente, hai que facer propostas en positivo e vostedes o único que están facendo é unha proposta etérea de vender fume que resolva a Xunta o problema e nosotros participamos desde fora, non? Gracias. Participen desde dentro e axuden aos concellos e a Xunta a resolver o problema. Moitas gracias. Ben, segundo turno para don Roberto Fernández. Parece xusto reclamar que se faga cumprir o que se lexisla. Parece xusto reclamar que se traten a todas as veciñas e veciños por igual, que calquera teña acceso aos mesmos servizos. Parece xusto tamén reclamar que os fondos que se destinan a executar un traballo que, según a Lei de Montes, é competencia dos entes locais, os administren as administracións locais. Parece xusto pedir máis actividade e prevención para que non faga falta tanta extinción. E debemos reclamar que se sexa responsable nas actuacións, que non se convirta o descontrol da Xunta de Galicia nun problema entre veciños. Non se pode pedir aos veciños que denuncien os incumprimentos que detectan pola aplicación da Lei de Montes ou da de Incendios, convertindo a irresponsabilidade da Xunta de Galicia nun conflicto veciñal. Cumpran vostedes coas competencias que teñen na Xunta de Galicia. Cando gobernaba o bipartito, era competencia da Xunta e hoxe parece ser que temos que compartir competencias, señor Bamonde. Moita hipocresía verbal e pouca vontade de solucionar un problema. O mundo ao revés. En vez de axudar a Xunta de Galicia os concellos, van ter que axudar os concellos a Xunta de Galicia. Non se pode chegar ao abandono que hai nos montes, nin ao abandono que teñen nos convenios de montes que vostedes non xestionan, obrigando as veciñas e veciños a pagar os gastos xerados pola gardería dos mesmos e deixando os expedientes todos encima da mesa. Nin un solo movimento, nin unha rescisión, nin a Xunta fai nada, nin os veciños poden facer nada. Decenas de convenios de montes de propiedade privada sen xestionar e sen deixar que a xente os xestione aquí, nesta provincia. Non fai falta ir a ningún lado buscalos. E non poden dicir que non é porque a xente non se organice, porque a Administración ten ferramentas para actuar. E que as franxas pasa o mesmo. Necesitamos máis control, máis recursos económicos para realizar os traballos que nos encomendan as administracións locais. É moi importante pensar na verdadeira causa do problema, pelexar para xerar actividade e xerando vida no rural as franxas desbrózanse solas.
Deixémonos de inventos de aldeas modelo e de pagar por desbrozar ano tras ano, e promovamos medidas e figuras que aproveiten os grandes recursos que temos para xerar actividade económica e emprego, e que coiden o medio no que vivimos, que ao final é o que se fixo sempre. Non fai falta inventar nada novo. Moitas gracias. Moitas gracias, don Roberto. E xa, para pechar o debate, ten turno dun minuto, doña Mónica. Señor Bamonde, tan pouca capacidade ten a Xunta de Galicia que precisa que a Deputación de Lugo lle faga o traballo. Mire, traballar no fomento da prevención dos incendios forestais, pero tamén no mantemento da rede de faixas de xestión de biomasa debería ser unha prioridade para a Xunta de Galicia, mais unha vez nin está nin se lle espera. Debemos establecer un sistema sostible e efectivo para que, baixo esas dúas premisas, os concellos poidan levar a cabo as accións necesarias para garantir a seguridade nestes espazos. E con ese fin naceu o pasado ano 2020 o programa O que non arde, da área de medio rural desta Deputación Provincial de Lugo, que xa permitiu a concellos como Mondoñedo, Ribadeo ou Viveiro levar a cabo accións neste ámbito. Mais esta medida ten que ser temporal. Ten que ser temporal porque é a Xunta de Galicia a que ten que asumir as súas competencias e ten que asumir as súas obrigas, conforme a lei e coa suficiente vontade política para que a prevención dos incendios forestais sexa unha verdadeira prioridade. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Mónica. Pois sometemos a votación esta iniciativa do Goberno. Votamos. Alguén por aí? Está? Tuvo que salir unha persoa, vale. Pois ben, entón, a presentes 24, votos emitidos 24, a favor 13, en contra nada, non 0, abstencións 11, por tanto, queda aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 9 da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar á Xunta de Galicia a contratación de profesorado, axeitada as necesidades marcadas pola pandemia, o transporte escolar e a prestación de servizos educativos no rural. Para expoñer a iniciativa ten a palabra a voceira dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Hoxe traemos unha moción para defender a prestación dos servizos educativos nesta provincia e, máis concretamente, no medio rural. Nos últimos meses producíronse importantes avances en procesos de vacinación e na loita contra a pandemia, pero aínda así, e con todas esas melloras, o curso escolar que acaba de comenzar, o 21-22, segue marcado polas condicións que veñen derivadas da COVID, sobre todo no que se refire a medidas sanitarias, a ratio de alumnos, etc. Polo tanto, ante esta situación é necesario manter os niveis de profesorado do pasado curso, pero a Xunta de Galicia xa ten anunciado un recorte de profesores que volve ás cifras vixentes antes da pandemia e mesmo a reduce. Houve unha comparecencia o pasado 14 de setembro no Parlamento de Galicia do Conselleiro de Educación no que ofreceu cifras de xeito un tanto confuso, pero, a pesar de ofrecer as cifras, con esa confusión, dixo algo ben claro, que tomaba como nivel de comparación o curso 19-20, isto é dicir, un curso que non estaba marcado pola pandemia, un curso antes de que comenzara a pandemia. E se analizamos esas cifras que de xeito confuso ofreceu, a realidade é que a reducción de profesorado se sitúa alrededor dos 625 profesores menos que no curso 2020-2021. Polo tanto, a pandemia mantense, pero a Xunta de Galicia reduce en 625 profesores nas aulas. A este feito, o impacto que a reducción de profesorado ten na rural, súmase o feito de que a Xunta non garantiza o transporte escolar gratuito para os alumnos e alumnas do ensino obrigatorio. Podemos poñer un exemplo que saliu a relucir últimamente na nosa provincia, que é o caso de varias familias de Begonte, que puideron ver con absoluto estupor como o autobús escolar
pasaba por diante das súas casas en dirección ao centro educativo onde ian os seus alumnos e continúan indo os seus fillos, sen facer a parada que eles mesmos tiñan solicitado, nunha situación que xa mereceu portadas de prensa polos tintes caciquís dun conflicto que todos sabemos que ven de lonxe, este é a súa cociña, son as receitas do Partido Popular, retoman esa forma de cociñar e de reducir en educación para reducir a súa vez o gasto público. É unha receita que nós non podemos apoiar, e máis rexeitámola de pleno polo impacto negativo que ten na formación dos nosos nenos e nenas e porque supón instaurar un sistema de desigualdade no que a calidade educativa da educación que reciben os alumnos e alumnas depende do seu lugar de residencia, perxudicando claramente a esta provincia por ser unha provincia eminentemente rural, polo tanto, algo que nos reivindicamos en moitas ocasións e que non imos a permitir. Pero miren, fronte a todo eso que vostedes nos van a dicir cando teñan o seu turno de intervención, de que nós vimos a este pleno a atacar a Feijóo, eu xa me anticipo, lles vou a dicir que nós vimos a defender os intereses dos veciños e veciñas desta provincia, polo que lles pido que poñan as súas mentes en modo provincia, porque algunha cousa xa fomos falando durante este pleno e vostedes siguen instaurados no modo Partido Popular, e aquí vimos a defender os intereses desta provincia. E dígollelo eu, que non son alcaldesa, pero moitos de vostedes si o son, e teñen que priorizar e defender os intereses dos seus veciños e veciñas, ou eu, alo menos, así o entendo. Voulles a plasmar unhas cuantas cifras para evidenciar a situación que estamos vivindo no detrimento dos servizos educativos. E vou aludir, ademais, a unha frase dunha persoa que compartiu moitas destas sesións plenarias con nós e que pensei que nunca me teria que referir a ela, pero hoxe vou a facer alusión a unha frase que foi moi característica dela, que é que o que é medible non é interpretable. Por eso, temos que decir que hoxe hai 625 docentes menos que no curso anterior. Isto vai en contra da educación pública dos nosos nenos e nenas. Temos que dicir que outras comunidades autónomas, poño exemplo de Baleares, de Canarias, de Valencia, de La Rioja, incrementaron con respecto ao curso anterior incluso ata un 68% o seu profesorado. Nós, en Galicia, atopámonos con 625 profesores menos. Outra cifra, que tamén é medible e, polo tanto, non é interpretable. A Xunta percibiu fondos extra por valor de 827 millóns de euros por parte do Estado para reforzar os servizos públicos. Donde van? Donde van, se mesmo lle obligaron os concellos a limpiar os colexios e desinfectalos? Pero é que máis? Tamén viñeron 92 millóns de euros do fondo COVID, adicados exclusivamente a educación. O único que sabemos destes 92 millóns de euros que estaban destinados a combatir o COVID, gastaron polo menos 13 deses 92 en cambiar cubertas que estaban en mal estado. Esas son labores de mantemento que a Xunta de Galicia tiña que abordar co seu orzamento ordinario. E sobran anécdotas para comentarlles nesta provincia, pero eu voulles a dar unha anécdota reveladora da falla de seriedade da Consellería de Educación e do afán propagandístico da Xunta. Hai unhas semanas inauguraron o Centro Sagrado Corazón de Lugo e presentárono como un exemplo da nova arquitectura pedagóxica derivada da pandemia. E eu digo, se o proxecto tiña 4 anos, quérenme dicir se vostedes xa sabían que viña a pandemia ou simplemente lle mentiron á poboación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Venga, agora, polo grupo do BNG, ten a palabra a doña Maite Ferreiro. Moi bo día. Co regreso do alumnado ás aulas asistimos unha vez máis, como para a Xunta de Galiza a hora de planificar o novo curso escolar, o único criterio que existe é o económico. A isto súmase a aínda preocupante situación actual da pandemia, cuxa percepción a Xunta trata de desvirtuar. Sirvan de exemplo os casos que están a ser denunciados nas provincias polas nais e pais con fillos en idade escolar, sexa esta educación obrigatoria ou non, pois ambas son igual de importantes. A Xunta de Galiza aplaudiu e permitiu unha decisión insólita que un alcalde, o de Begonte, pechase o centro de ensino que ata o pasado funcionou con absoluta normalidade en Bamonde. Un caso curioso que un alcalde do Partido Popular
sumiso ás ordes do seu partido fronte ás demandas e ás necesidades da familia do seu concello. No IES Lamas das Quendas, en Chantada, a Xunta ven de reducir significativamente neste curso o número de profesores en relación aos que había en cursos prepandemia, a pesares de ter un número de alumnas e alumnos similar e o mesmo número de grupos de alumnado. Esta reducción implicará non poder formar parte do grupo de programa de mellora de aprendizaxe e do rendemento previsto para terceiro da ESO, ter que suprimir neste curso os módulos primeiro e segundo de educación secundaria de adultos que permiten acceder posteriormente ao terceiro e ao cuarto da ESO, non poder ofrecer todas as materias optativas ou de libre configuración posibles e previstas a non poder cumprir axeitadamente os protocolos COVID diseñados o pasado curso. Nesta mesma liña asistimos ás sorprendentes instruccións dadas pola Consellería de non impartir materias optativas de libre configuración ou específicas a grupos de menos de 5 alumnas, sen ter en conta a realidade da provincia e as situacións excepcionais que se dan na extensa rede de centros educativos, os casos de Chantada, Becerreá, Sarria e incluso Lugo Cidado. Isto fai que o alumnado teña que cursar materias que non lle son de interese para o seu futuro académico ou acudir ao ensino a distancia das mesmas, lóxicamente en desigualdade de condicións co resto do alumnado, aínda que nesta cuestión sí que recapacitaron, creo que o propio Comunidade Educativa asimilou que xa era tarde. Súmanse tamén as dificultades que se atopan no transporte público, ao estudantado do ensino non obrigatorio para poder acceder ao mesmo dende os seus domicilios nun tempos e condicións razoables. Véxanse os casos que se dan na provincia nos concellos que carecen de centros que oferten esta educación. Sempre que vostedes rectificaron, sempre que a Xunta rectificou, foi porque houbo mobilizacións por parte dos pais e da comunidade educativa. Os recortes afectan tamén a atención á diversidade nas escolas. A escaseza de especialistas limita a capacidade dos centros e do profesorado para atender a familia e detectar necesidades e dar tamén apoio e prioridades ao alumnado con necesidades educativas especiais, con dificultades por causas de discapacidade, sen deixar atrás as crianzas con necesidades específicas como a dislexia e déficit de atención, as que nunca lle chega a atención por ser consideradas menos grave. Eu algunhas veces me pregunto, sobre todo cando escoitamos aquí as intervencións do Partido Popular, se son conscientes quen goberna na Xunta de Galiza, se saben que é o PP o que goberna, o seu grupo, o seu partido, son os que gobernan. Pois ben, desde que o Partido Popular goberna, nestes 12 anos, o profesorado reduciuse un 5% no ensino público e aumentou un 5,5% na privada. No DOGA do 20 de agosto vemos que se engaden 42 unidades ao ensino privado e 6 días despois, no DOGA do 26 de agosto, dicen que van a desaparecer 127 unidades do infantil e primaria no ensino público. Desde que o Partido Popular chegou á Xunta, pechou 138 centros de ensinos públicos. Un de cada 10 centros pechados e moitos deles no rural, aumentando casi un 18% as transferencias de fondo públicos ao ensino privado. Isto é o traballo e as políticas do Partido Popular nun momento que apostaban polo rural. É unha lástima que non este o señor Varado, porque tamén lle preguntaría se sigue sin haber problemas nos centros médicos do rural, como aquí en moitos casos se denunciou e se tratou, e sigue habendo, pois, como en Castro de Rei, en Parga, mesmo decir a supresión, por exemplo, de caixeiros que obriga a xente do rural ter que utilizar unhas ferramentas que nin teñen, nin poden, nin saben facelo. Eso sí, o señor Feixóo dedícase a dar abrazos polo mundo adiante, pero cada abrazo que dá o señor Feixóo vende un cachiño deste país. Moitas gracias, doña Maite. Agora, para o Grupo Popular, ten a palabra don Óscar Poi.
Moitas gracias, señor presidente. Leín con suma atención a moción que presenta o Grupo Socialista sobre a educación e pensei que se tivera acceso a unha máquina que me permitise viaxar no tempo e no espazo, sen dúbida viaxaría a Éfeso, ao 500 antes da chegada do noso Señor Xesucristo, para traer este pleno como a público ao filósofo Heráclito. De seguro que un pensador do seu nivel tería pasado a historia igualmente, aínda que tras escoitar media dúcia de plenos desta institución, tivera que rexeitar a súa propia doctrina de que todo muda e nada permanece, porque o río non será o mesmo hoxe e mañá, e a bofe que o catamarán que flota non é que se está a enferruxar nunha leira de Begonte a espera de que a señora Porto cumpra a súa verba por unha vez. Pero o afán que amosan vostedes por aproveitar esta institución como un ariete contra da Xunta de Galicia, iso sí que non muda. Son vostedes unha cousa ben curiosa, porque por un lado presentan vostedes unha actitude inamovível e por outro son verdadeiros axentes da entropía, esa lei física que di que o universo evoluciona sempre cara a un estado de menor información ou de destrucción da información, o que significa que é máis doado destruir que construir, o que explica que esta moción do Partido Socialista teña tanto entusiasta apoio dos ultras do BNG, pois o de destruir é a súa natureza, como a do escorpión e matar a Ra. Esta moción é un bo exemplo de entropía deliberada, de destrucción consciente da información. Por exemplo, mentres o bombardeo mediático sobre a COVID vai informando día a día dos avances no proceso de vacinación, aproveito para agradecer ao señor presidente do Goberno que non levase á práctica esa idea súa de discriminar no tema das vacinas en función do que votamos. Mentras nos falan da disminución de casos, mentras escoitamos falar da necesidade de ir camiñando cara a unha normalidade plena, mentras a miña querida alcaldesa Lara Méndez afirma que ten como meta ir recuperando a normalidade que é tan necesaria para a recuperación dos concellos dende o punto de vista económico e social, e que a señora vicepresidenta pode dar fe de que son verbas textuais, que estas declaracións tras a reunión cos feriantes polo San Froilán a bo fe que nin as esquece nin as perdoa. Mentras empezan a estudarse xa ata a data na que a mascarilla deixaría de ser obligatoria en lugares pechados, vostedes afirman que a pandemia é eterna, que non mudou un anaquiño siquiera a situación sanitaria, as normas, a incidencia do virus dun ano preco. Porque ou é ese o seu discurso, a pandemia é eterna, teñamos moito medo, ou teñen que repetir a asignatura de xestión dos asuntos públicos. Porque se a situación mudou, e vaya se mudou, gracias a Dios, non ten sentido algún dicirlle a xente que as medidas para enfrontarse a unha nova situación teñen que ser as medidas adoptadas para enfrontarse á bella situación. Haberá que adaptar as novas medidas á situación nova e non manterse estancados nunhas medidas pensadas para unha situación que xa non existe. Póñolle, por exemplo, señora Porto, o que fixo o bipartito no Concello de Lugo, que o ano pasado eliminou o 50% das plazas de comedor escolar pola COVID e este ano reculou. Será porque a cousa cambiou? Ou é que os comedores escolares do Concello de Lugo medraron dun ano para outro? Por certo, que curioso que estén vostedes a falar hoxe da necesidade de ter este ano exactamente as mesmas medidas que fai un ano. Porque fai un ano dicían que esas medidas non eran as mellores, que había que ter outras. E agora sí que lles valen. Comprendo que haxa xente que lle guste bailar, señora Porto, pero isto non é bailar, isto xa é ter o baile de San Vito. Outro exemplo. Falan de que a Xunta non garante o transporte escolar aos alumnos de ensino obligatorio, o que é rotundamente falso. Repito, falso. Insisto, falso. E dá o mesmo que o alcalde de Xermade pensa que ten a relación asegurada e no seu concello este a facer campaña en Baamonde e non no seu concello. É falso. Outra cousa é elixir un centro escolar que non che corresponde como a referencia e que, como é lóxico, non teñas transporte escolar. Son dúas cousas ben distintas. Se che aplican as mesmas normas que a todos os demais, é absolutamente falso falar de discriminación. De feito, por exemplo, o señor alcalde de Castroverde, sen ir máis lonxe, coñece veciños que escolarizan os seus fillos en colexios de Lugo. Vai pedir para eles transporte escolar gratuito ou vai dicir se os matriculasen en Castroverde asunto amañado? O catedrático do rural non cometería un erro semellante nesta cuestión. Tamén falan nesta moción de tinguiduras caciquís. Home, tendo en conta o que aproban vostedes nas xuntas de goberno, que para atopar un convenio cun concello onde non gobernen vostedes hai que buscar con microscopios e non con lupa, pois, home, falar de tinguiduras caciquís é ter demasiada jeta. Mire, penso que xa deixei claro por que esta moción é inaceptable. Pero, para que non se diga que non aportamos, aproveitarei o resto do tempo que me queda en propoñerlles unha moción para que podamos debatila en próximos plenos. Este curso, en 8 concellos da nosa provincia non haberá nin 10 nenos en infantil.
En 6 non haberá nin 10 nenos en primaria. Vostede, como ben dixo, deste lado temos alcaldes, do seu lado tamén os hai. E algún que leva tempo, por exemplo, a señora alcaldesa de Trabada, pelexando con ese tema de que non ten nenos nos colexios. Vale? Entón, se o problema real é que non hai nenos, se o futuro son os nenos, sen nenos nada temos, por que non presentan vostedes unha moción realista, razonable, alonxada das súas necesidades electoralistas e das súas teimas ideolóxicas sobre esta cuestión? Asegúrolle que de facelo así, seremos quen de acadar un consenso absoluto e de pedir, non, de exixir a quen faga falla que se leven adiante as cousas, empezando pola Xunta de Galicia. Aí sí que poderemos estar todos xuntos pensando nos veciños desta provincia e dos nosos concellos. Pero claro, a moción que presentan non é para iso. É para seguir facendo, como dicía o señor presidente no seu discurso de investidura, política contra a Xunta. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Segundo turno para a señora Porto. Señor Poi, non lle vou negar que me resulta un tanto difícil seguir a súa voz radiofónica, porque entre Educación, Heráclito e San Froilán me temo que vai acabar dando clases de taekwondo no Concello de Begonte. Mire, o certo é que a situación mudou e mellorou, pero sigue sendo necesario, máis ca nunca, manter os ratios de profesores por alumno. E vostede sabe igual que a min, posto que os nenos son a poboación que queda sin vacinar. E non sabemos aínda cal vai a ser a evolución desta pandemia. Eu podolle poñer varios exemplos da provincia. A vicepresidenta fixo alusión a uns cuantos xa no IES de BCRA, por exemplo. Vostedes, a Xunta de Galicia, os seus compañeiros na Xunta de Galicia, deciden eliminar, suprimir as materias con matrícula baixas que teñen menos de 5 alumnos. Mesmo francés, que é unha asignatura de examen na BAU, cando o centro ten profesorado con idioma, horario, disponible para todos os cursos da ESO e da BAC. Nas Nogais, con un total de 13 alumnos, a Xunta de Galicia, os seus compañeiros que gobernan na Xunta de Galicia, en contra das queixas de pais e nais, agrupan o total do alumnado e fano con un número de alumnos que non está nos ratios da Xunta, que di que son 10, para metelos nunha sola aula. Estamos falando de 13. Non respetan nin as súas normas. No Lamas das Quendas, en Chantado, que aludiu xa a vicepresidenta desta institución, hai unha movilización iniciada pola veciñanza porque teñen 7 docentes menos que o curso anterior, que había pandemia, pero teñen 3 menos con respecto ao curso anterior a ese, no que non había pandemia. E desaparece a educación secundaria para alumnos e o programa Quale de linguas estranxeiras. E logo hai o caso peculiar de Bamonde, nesta provincia. Xa o dixo un titular de prensa, Voz de Galicia, Bamonde sin colexio e agora tamén sin transporte escolar. Un alcalde que decide pechar o colexio de Bamonde sin falar cos veciños, un conselleiro que decide non recibilos e que di que ademais xa está todo dito, e zanxa así, un portavoz de Educación do Partido Popular no Parlamento de Galicia que non se pon nin colorado e asegura que pechar o colexio era unha oportunidade para o pobo. E a min o único que me queda claro é que todo isto era un capricho, porque a día de hoxe as silvas medran no patio do colexio e dos plans do famoso conservatorio nada se sabe, nin da agrupación musical que se ia beneficiar tampouco, e o colexio sigue pechado. Pero a maiores dese desprecio hai unha petición para que se faga unha parada de autobús e leve os nenos que deixaron ese curso. E ven como pasa por diante o autobús e non fai a parada. E o seu inefable Javier Arias, delegado da Xunta de Galicia, di que a parada escolar en Mamonde non existe e por iso non pode crearse. Home, se non existe, haberá que tratala de crear. Para iso están vostedes, gobernando na Xunta de Galicia para dar solucións, non para continuar poñendo canciquís, zancadillas aos veciños desta provincia. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Ben, doña Maite, segundo turno. Eu creo que o señor Poi pasa tanto tempo nas redes sociais cumplindo o papel que lle designa o seu grupo político que esquece e confunde a realidade coa afición. Eu creo que é o exemplo do que aínda non se enterou que quen goberna na Xunta de Galiza é o seu partido, é o señor Feixóo, e se dedica a contar mentiras que ano tras ano, día tras día, se dedica a lanzar pola súa boca, como, por exemplo, o tema do comedor escolar.
Que non é así, señor Poi, ainda non se enterou que o comedor escolar de Lugo, o ratio depende da Xunta de Galicia, do seu partido, do Partido Popular, encabezado polo señor Feixóo. As paradas de buses, efectivamente, hai paradas de buses para alumnos, para alumnado, que non lle corresponde ese colexio. Pígara, unha parroquia, non se entera vostede, vaya por ali, faga consultas. Si, e nos aquí vimos a facer política, para iso nos elixiron a veciñanza, pero non vimos facer partidismo, que iso é o que fai vostede, partidismo, o que lle manda o seu partido. Efectivamente, temos moitas cuestións que debatir, todo relacionado co desmantelamento do rural, empezando polo ensino, porque, lóxicamente, é o primeiro, porque, señores do Partido Popular, a xente que vive no rural tamén ten dereito a que as súas fillas e os seus fillos poidan estudiar. Porque aquel que dixo unha vez un cargo do Partido Popular dicindo que os fillos dos do Partido Popular eran máis listos, por iso chegaban a tantos cargos importantes, non é verdad. Mira, no rural, na cidade, todos os nenos e nenas teñen as miñas capacidades, se lles dan as mesmas oportunidades. E iso é unha responsabilidade da Xunta de Galiza, do Partido Popular, que é o que goberna, e é o que leva traballando para desmantelar o sistema educativo, cunha finalidade moi clara, darlle prioridade aos privados, aos colexios privados. Está pasando co sistema educativo, está pasando ca sanidade pública, e está pasando cas entidades bancarias, e está pasando con outras moitas cuestións que non me dá tempo a sacalas aquí. Pero, bueno, seguramente que vamos a ter tempo a debatilas neste salón de pleno, a ver se daqui a lo o Grupo Provincial do Partido Popular se dá conta de que quen goberna na Xunta de Galiza é o Partido Popular. Moitas gracias, doña Maite. Señor Poi, segundo turno. Gracias, señor presidente. A verdade é que non tiña pensado facer ningunha referencia a calquera das provocacións, outra cousa non sabe facer, que a representante do BNG nesta moción tiña pensado facer. Supoño porque lle mandan, pero a verdade é que para a señora María Teresa Ferreiro mentir e respirar son automatismos instintivos regulados polo cerebelo. Comprendo que por iso non sexa quen de conxugar o verbo dimitir despois da aguantada que levou da miña querida alcaldesa, entre outras cousas. Señora Porto, esquece vostede dar todas as cifras e por iso as contas non lle salen. Pasa como con outras cousas que acontecen a nivel económico nesta deputación. Por exemplo, esquece vostede que unha cousa que descende ano tras ano é o número de alumnos que temos en Galicia. Vale? E iso non se soluciona con políticas pancartistas, nin co alcalde de Xermade fletando autobuses para Bahamonde, nin con este tipo de mocións. Desgraciadamente, non. Vale? Escoitei aquí que se viña a facer política e non partidismo, pero desconozco exactamente que é o que entenden por facer política. En realidade, está vostede, e non o tome polo personal, señora Porto, non o tome polo personal, diríxeme a vostede porque é que firma a moción e a que fala neste asunto, a encher a boca coa defensa populista do público, cando son os peores adversarios do público e tamén os peores á hora de xestionar o público. Porque non crees vostedes no público, senón no ideolóxico, a costa de calquer cousa. O sector público non é para vostedes un fin, senón un medio do que abusan e un medio ao que pervirten. Vele aquí o motivo que priva a boa educación pública galega de ser unha educación pública excepcional. O seu afán ideolóxico de poñer por riba dos intereses da xente e por riba do futuro do país o seu interés electoral. A verdade é que sinto a necesidade de decirlles que son vostedes ben tristes, pero non vexo a necesidade de ser excesivamente rudo con vostede, así que non llo vou dicir. Gracias. Gracias, señor Poi. E xa para pechar o debate ten un turno de un minuto, señora Porto. Para a ideoloxía, señor Poi, dicirlle que mentras as autonomías que xestiona
o Partido Socialista incrementan un 4,2% a ratio de profesores por alumnos, as gobernadas polo Partido Popular chegan a reducila ata nun 47%. Eso é ideoloxía. E mire, decía vostede, creo que na anterior intervención, que o importante non eran os nenos, senón o número de nenos. O importante si son os nenos, os que hai e os que non. E o importante é que todos os nenos teñan a mesma oportunidade, as mesmas oportunidades, con independencia de onde nazcan. Algo que vostedes non defenden. E voulle dicir algo máis. Póñanse a producir, póñanse a traballar ali donde gobernan, porque vostedes gobernan na Xunta de Galicia. E como gobernan na Xunta de Galicia teñen unha serie de obrigas. E eu pídolles que toda a contundencia que teñen de poder dentro do seu partido, da súa organización, en representación desta provincia, a utilicen en beneficio dos veciños e veciñas. Moitas gracias, señor Poi. Gracias, señora Porto. Rematada a votación, e non me privo de decir, señor Poi, que vostedes, coa privada, non necesitan adoctrinar, pois xa fan por vostedes, o sea que non hai problema ningún. Miren por sistema francés, e creo que non é comunista, Francia. Miren por sistema francés. Bueno, sometemos a votación a iniciativa do Partido Socialista. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 13, en contra 11, non hai abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que tamén é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar á Xunta de Galicia medidas de apoio aos traballadores e traballadoras de Vestas e un plan de industrialización para a Mariña e a provincia de Lugo. Para expoñer a iniciativa ten a palabra dona María Loureiro. Bos días, presidente. Bos días a todos, deputados e deputadas. Pois volvemos falar, desgraciadamente, neste pleno da Diputación do outro anuncio de peche dunha fábrica na comarca da Mariña. Seguimos co desmantelamento industrial da nosa comarca. Se xa tiñamos o problema da Alcoa, coa amenaza e anuncio do peche desta multinacional, agora súmase a fábrica de Vestas en Viveiro, unha multinacional que se dedica á fabricación, á venta, instalación e mantenimento de aeroxeneradores. Neste caso, pois xa non só como diputada pola Mariña, senón tamén como alcaldesa do Concello de Viveiro, onde se atopa pois esta fábrica. Debo dicir que hai un pouquiño máis dunha semana, 9 días exactamente, esta multinacional anuncia o peche inminente da fábrica dunha maneira repentina e sen ningún tipo de anuncio previo. Chaman o Concello de Viveiro, a alcaldía, o luns ás 11:30 para anunciar esta nova e uns minutos despois o anuncian os traballadores dunha maneira que teño que dicir inhumana. Estaban traballando, como de costumbre, o luns chegan dous señores, se entende que son altos cargos desta multinacional, con seguridade, coméntanlle aos traballadores, con un traductor que pechan, que son os mellores traballadores de todas as plantas que hai a nivel mundial, que son un exemplo, que a empresa dá beneficios e que a planta é productiva, a planta de Viveiro, pero que pechan. Pechan porque os aeroxeneradores que se fabrican en Viveiro pois deixan de comercializarse en Europa e, por tanto, pois teñen que facer unha nova inversión e que non a fan en Viveiro. Esta decisión, evidentemente, é sorprendente se temos en conta que a empresa pertence ao sector de enerxías renovables que está en expansión durante estes últimos anos e con perspectivas de seguir crecendo, non? Esta ameaza supón 115 empleos directos, que sería outro golpe económico duro para a comarca da Mariña e para o noso concello, para o Concello de Viveiro, que era pouca da masa industrial que quedaba, pouca da estabilidade que había neste momento.
A pesar de que esta empresa pois recibiu subvencións durante moitos anos, pois tamén o Concello de Viveiro fixo pois, o seu sacrificio. O Concello de Viveiro, que falo en nome de todos os veciños e veciñas, incluído pois, os propios traballadores e traballadoras. No 2010, tamén, desa maneira repentina, acudiron ao Concello para pedir unha licencia de ampliación da nave, porque querían en 6 meses ter xa a nave construída, porque iban a introducir unha nova maquinaria que non cabía na planta original e que, por tanto, tiñan que facer unha obra en 6 meses, senón, pois, pechaban e íanse. Evidentemente, pois, o goberno municipal pois, deulles unha licencia de ampliación cas consecuencias xurídicas que desencadenaron por defender os postos de traballo. Evidentemente, despois non quedou en nada, afortunadamente, pero sí que é verdade que estuvimos imputados, inclúme, porque eu era tenente de alcalde. Despois, todo saleu ben, afortunadamente, pero despois hubo un proceso de legalización dos terreos. Tamén acudiron ao Concello para que lles legalizásemos, para que lles axudásemos coas administracións a legalizar. E o Concello, evidentemente, sempre polo mantenimento dos postos de traballo, legalizouse, mediou con Aguas de Galicia, con Catastro, para axilizar, porque nos decían que teñan perspectivas de futuro para Viveiro, que querían seguir ampliando esa nave, e compraron 18.000 metros cuadrados, que suman en total 40.000 metros cuadrados da fábrica, da planta de Vestas en Viveiro. Por iso, eu creo que hai que poñerlle fin a isto. Evidentemente, pasou en Viveiro, está pasando nos últimos anos na Mariña, temos Alcoa, e con esta moción o que queremos exixirlle á Xunta de Galicia é que dunha vez asuma as súas competencias, que son a competencia exclusiva de industria e tamén como autoridade laboral competente en materia do ERE. Non se pode tolerar as desafortunadas declaracións do conselleiro de Industria horas despois de anunciar ese peche inminente por parte da fábrica da multinacional. Horas despois dixo simplemente que a competencia do Concello, a competencia que do Goberno de España, eu creo que sin analizar, porque non lle deu tempo de analizar as consecuencias e a decisión da empresa. Claro, evidentemente, ese anuncio de peche de Vestas non só é na planta de España, en Viveiro, sino tamén en Alemanha e Dinamarca, por tanto, non é problema do Goberno de España. O que levamos a este pleno é que a Xunta de Galicia asuma esas competencias en materia de industria, que o que está pasando en Viveiro é un claro exemplo do que está a pasar no resto da comarca da Mariña, que carecemos dun plan industrial, carecemos de un organigrama para desenrolo industrial en diferentes sectores. Nada máis de momento, señor presidente. Muchas gracias, señor Loureiro. Por o Grupo Popular ten agora a palabra don Javier Castiñeira. Desde Pedro Sánchez. Señor Castiñeira, dou tempo ahora. Unha pregunta, porque ten consecuencias para a acta. O compañeiro do Grupo Popular que se foi, vai volver ou non? É posible que volva. Ten un compromiso digo porque, laboral. A efectos de acta, se non se foi, consta como abstención, e se se foi, xa non vota. Non, é posible que chegue antes. Entonces, é unha abstención técnica, o que figurará en acta. Correcto. Ten a palabra. Gracias, presidente. Antes de nada, dende o Grupo Provincial do Partido Popular, mostrar o noso máximo apoio aos traballadores de Vestas, igual que fixemos noutras ocasións, cos traballadores de Alcoa, cos traballadores de Endesa e demais. Sabemos o mal momento que están a pasar e, dende logo, vai aí o noso máximo apoio. O que sí, tamén temos que dicir que entendemos que é de mal gusto político, despois de aprobar unha declaración institucional que leo aí o señor presidente, pois entendo que é falta de elegancia por parte do Partido Socialista e incluso hasta é contraproducente para os intereses dos traballadores ter aquí unha moción política, ademais unha moción capciosa.
unha moción simple e llanamente para escorrer o bulto, como acaba de mostrar a propia alcaldesa de Viveiro. Pero é que vostedes son así. Vostedes son capaces de pedir que se construyan eólicos en Vestas, pero ao mesmo tempo pois dicir que non queren parques eólicos. E poño o exemplo do meu querido alcalde, o señor Cajoto, presidente tamén da Mancomunidade, que se posiciona en contra dun parque eólico no seu concello. Pero vostedes, digo, son así, son capaces de levar unha pancarta de enerxía solución, como fixo vostede, señora Loureiro, e por dicir que a enerxía non é a solución neste mismo pleno. Vostedes son capaces de xustificar a transición enerxética, pechar centrales térmicas, pedir máis enerxía verde, pero despois fazer como fai o señor Cajoto, e como fai o BNG tamén, que ir en contra dos parques eólicos. Parques eólicos, pantanos, o sea, que non sei de onde van a sacar as enerxías verdes. Pero énchese esa boca de falar de transición ecolóxica, transición enerxética. Siguen cometendo os mesmos erros de sempre. Priman a súa ideoloxía ante o desarrollo económico. E logo, despois, extrañase que veñan aquí os traballadores e lles exixan responsabilidades. Están destruindo o sistema enerxético, xa lo dixemos varias veces, e con elo vai o sistema productivo, tamén desta provincia, Alcoa, Vestas e demais. Efectivamente, señora Loureira, eses son exemplos caros da súa nefasta política enerxética. Pero é que, ademais, suben os impostos ás empresas, suben os custes salariais, sin contar co consenso da patronal, suben os custes enerxéticos, como estábamos dicindo agora, suben a inseguridade xurídica, con alcaldes dicindo que se opoñen a parques eólicos, negan axudas como fixo a propia Diputación de Lugo. Mentras vostedes que están a facer nada, non fan absolutamente nada. Son expertos en mandar recados, como fixo ora a propia alcaldesa de Viveiro. Son os reyes de escurrirse o bulto. Vostedes nunca tenen nada. Vostedes sempre é a Xunta de Galicia. Pero mentras vostedes falan e non fan nada, a Xunta de Galicia, no día de ontes, reúnese cos traballadores. Reúnese cos traballadores e pactan cousas. Pactan crear unha mesa pola industria, como fixeron con Alcoa. Aí había dous conselleiros. Estaba o conselleiro de Industria, o veciño do noso presidente, estaba tamén a conselleira de Economía. E aí sacaron un pacto, formar unha mesa da industria. Ademais, intentar tamén levar a mesma estrategia ou unha estrategia parecida para actuar coa autoridade laboral, para evitar ese ERE. Non. Por lo tanto, nós vamos a facer exactamente o mesmo que fixeron ontes os traballadores de Vestas, que é precisamente involucrar o Ministerio de Industria, o Ministerio de Transición Ecolóxica, que existen, señora Loureiro, e non para ter unha ministra e 200 persoas nun gabinete, sino que para gestionar, e sobre todo os asuntos tan importantes de Estado que é a enerxía. E a enerxía, evidentemente, é a solución para Alcoa e é a solución para outros moitos. Despois xa o diremos tamén. Entón, vamos a poñer moi fácil, a pesar de que non nos gusta para nada esa exposición de motivos, que é malintencionada, é injusta e é absolutamente desacertada, ademais de mal gusto político, porque pactamos unha declaración institucional. Foi o Partido Popular sin saber a declaración institucional que se iba a aprobar. A aprobamos e agora, despois, aos 2 minutos, vostedes presentan esa moción. Pero vamos a poñer moi fácil, independientemente de que non esteñamos de acordo coa exposición de motivos que vostedes plantexan, pois poñemoslo moi fácil. Mire, vamos a presentar unha moción in voce, además moi sencilla. Mire, se además queren o noso voto e queren a unanimidade, que eu creo que é polo que hai que apostar, e non dar unha imaxe de ruptura que parece que é o que queren vostedes. Mire, donde pon a Xunta de Galicia, pois añadan a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado. Os dous entes que teñen, evidentemente, competencias neste asunto. Xa non estamos dicindo ni máis ni menos, non estamos dicindo que quita a Xunta e que poña o Estado. Poñan a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado. E así terá unanimidade. Votaremos a favor, a pesar de que non hai por onde tragar
esta moción capciosa que, además, sigo dicindo, entendo que é un insulto aos dereitos dos traballadores. Por lo tanto, pois, bueno, espero que acepten esa emenda tan sencilla e si, pois, bueno, pois, polo menos, bueno, poderánse levar, bueno, vostedes, pois, de que presentaron a moción en contra de todo o que tiñamos pactado con anterioridade. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeira. Ten agora a palabra don Efraín Castro. Grazas, señor presidente. Ben, señor Castiñeira, a súa intervención a min pareceme que ven dos produtores de se eu gaño as eleccións Alcoa está solucionado, ora ben, chegou o conselleiro e vai solucionar tamén o problema con a mesa de industria, pero eu pregunto, onde estaba antes? Porque un plan de reindustrialización para a Mariña, o meu grupo leva levando anos e anos o Parlamento Galego e vostedes votando en contra e dotando con 0 euros, anos tras ano. E ora querenos vir de Salvador o conselleiro. Home, eu creo que eso ten a mesma credibilidade que a do señor Feijóo dicindo que se ganaba as eleccións o día seguinte estaba solucionado o problema da Alcoa, a mesma. Porque aínda, por desgraza, ainda estamos co problema da Alcoa. E que xa misture o tema dos parques eólicos, que queira decir que o BNG está en contra da enerxía eólica, cando que está en contra é de que se faga cun modelo depredador e en calquer sitio e de calquer fórmula, entregándolle o territorio galego ás multinacionais, entre eso e estar en contra da enerxía eólica, hai un abismo. Porque aquí o que se trata, xa que tanto lles gusta a vostedes falar de ideoloxía, e estáse demostrando no tema de Vestas e no tema da Alcoa que estamos en man das multinacionais. E nin siquiera o goberno do Estado nin o da Xunta pintan nada, porque con esta legislación chegan, deciden pechar un día por o que sexa, e vanse, e quedamos non ermo. E falaba tamén o señor Poi de por que en Galiza non hai nenos, como se a gobernara non sei quen gobernou Galiza durante todos estes anos e esas decisións non nos levaran ao despoboamento. Pois, entre outras cousas, non hai nenos, non porque os xóvenes de agora non queiran ter nenos, non hai nenos porque non hai postos de traballo dignos. Non hai postos de traballo dignos ni unha estabilidade laboral que lles permita planificar unha familia. E de onde ven eso? Das reformas laborais. Levamos un decenio negro dende que o Partido Popular aprobou a reforma laboral. E, dende eso, o que se fixo é perder postos de traballo tras postos de traballo nesta provincia e concretamente na comarca da Mariña. E poño o acento na reforma laboral porque todos os que estamos aquí, o mellor o señor Poi non, porque gustalle máis gesticular, pero todos os demais estou seguro que sabemos que antes desa reforma unha empresa con beneficios non podía presentar un ERE. Non podía presentar un ERE sin aprobación da autoridade laboral. E vostedes cambiaron o PAC e sí. Por lo tanto, non estaríamos falando deste punto se non se fora feita esa reforma laboral que o que trouxo é un decenio negro, non só para a Mariña, sino para toda a provincia de Lugo. Por eso, nos presentamos unha emenda a esta moción, porque estamos de acordo en que fai falta inversións na Mariña e un plan de reindustrialización e de emprego, tan de acordo que levamos demandando moitos anos, pero tamén non é menos certo que hai que cambiar a legislación laboral para que non estemos en máis de decisións arbitrarias das multinacionais. E iso sí que é ideoloxía. Decidir, entregar o territorio e o sistema productivo ás multinacionais para que decidan o que se levanten pola mañá, se van producir en Galiza ou van producir en outro lado, eso sí é ideolóxico. Eso sí que son a ideoloxía do Partido Popular. Por lo tanto, eu creo que aquí falan de consenso, pero temos que telo claro. Ou queremos defender os traballadores ou queremos defender a economía local e a produción en Galicia, ou queremos entregarnos ás multinacionais. E tamén fala da enerxía. Levan votando en contra da proposta do BNG dunha tarifa eléctrica galega dende sempre. E dinnos que un país como o noso, produtor excedentario de enerxía, ten que estar ás decisións das multinacionais e de Madrid, pero non queren afrontar as súas responsabilidades. E, evidentemente, o goberno central ternas, neste caso, por a reforma laboral, pero a Xunta de Galiza leva anos abandonando a comarca da Mariña, porque o meu partido leva pedíndolle anos e anos
que faga un plan de reindustrialización e emprego para a comarca de Mariña e vostedes levan votando en contra, só hai que ir ás actas do Parlamento galego. Polo tanto, piden unidade e nós estaremos unidos se se fala de cousas que vayan a solucionar o problema. E iso son inversións para a comarca da Mariña, inversións para a industria na provincia de Lugo e un cambio na legislación laboral. Porque, senón, aquí o que estaremos falando é por falar e seguir entregando a economía e o futuro do noso país ás multinacionais. Moitas gracias. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno para a señora Loureiro. Gracias, presidente. Bueno, o que non llevo a permitir é que diga que insultamos, eu concretamente, os dereitos dos traballadores, pois con todo o que loitamos pola defensa dos traballos, dos traballadores e dos postos de traballo de Viveiro, o que tuvemos que pasar o anterior equipo de goberno. Por tanto, non yo vou a permitir. Usted é un experto en desviar temas, desviar a atención cando quere falar das súas responsabilidades estatuarias, incluso hasta nombrar o seu adversario, ao compañeiro Fran Cajoto, alcalde de Foz. Mira, Vestas anunciou peches tamén en Alemanha e en Dinamarca. Así que non parece que o problema sexa a política enerxética do goberno de España. É unha estrategia da fábrica da multinacional. É unha estrategia que quere levar todo a un país onde as condicións laborais son totalmente diferentes aquí en España. Pois nadie lles exixe nada, a Xunta delle subvencións e agora vanse e non se lles pode permitir. Por tanto, ademais, mira, no ABC, que o periódico de tirada nacional, que creo que non é sospeitoso de defender o goberno de Pedro Sánchez, o titular da súa noticia é: los eólicos achacan el cierre de Vestas a que non se construyen nuevos parques. La Asociación Eólica de Galicia dice: si no hay megavatios, no hay fábricas. Entonces, está claro, ¿no? Está claro, claro. No. No, a cualquier precio no, pero ahí está. Castiñeira, por favor, estoy hablando. Señor Loureiro, un momentiño. Claro. Señor Castiñeira, vostede dixo unha sarta de mentiras, escoitámoslo tranquilamente. Deixe vostede que interveña a voceiro do Grupo Socialista con respeto, igual que o respetaron señor Castiñeira. Señor Castiñeira, igual que o escoitaron a vostede, escoite vostede. Señor Castiñeira, señor Castiñeira, señor Castiñeira, chamo o orden por primeira vez. Chamo o orden por primeira vez. Usted ten que escoitar con respeto os demais igual que os escoitan os demais a vostede. E se non quere, xa sabe o que ten que facer. Moitas gracias. Continúe. Moitas gracias, presidente. Repito, en agosto a Xunta de Galicia presumía de rechazar 47 parques eólicos. A Asociación Eólica de Galicia dice: se non hai megavatios, non hai fábricas. Por tanto, xa sabemos de quen é a competencia. Nos volvemos a reclamar unha política industrial, é dicir, o que está a pasar en Viveiro, o que está pasando en Alcoa e o que pasou en diferentes fábricas dos diferentes concellos da Mariña é porque carecemos de un plan industrial. Non existe un plan industrial, unha folla de ruta. Mentras non haxa eso, pois vamos a vivir acontecementos como deste. Por tanto, que onte reuniuse o conselleiro con... Teño tempo, verdad? Porque interrompiron. Onte reuniuse o conselleiro Repuxen o tempo que perdemos, repuxen o tempo. Onte reuniuse o conselleiro co comité de empresa porque foi que solicitou o comité de empresa e o propio Concello de Viveiro solicitamos unha reunión co conselleiro porque o tema era o ERE, porque hoy reuníanse a empresa cos traballadores e lles poñía o ERE encima da mesa. Por tanto, urxía esa reunión co conselleiro porque non vos esquezades que a autoridade laboral competente do ERE é a Xunta de Galicia e, por tanto, urxía esa reunión. Efectivamente, moi ben, creouse unha mesa industrial que deben de estar convocada por varias partes, pero que non esquezamos que primeiro hai que exixirlle á empresa e reconsiderar ese peche, non se lles pode permitir. E, paralelamente, hai que crear unha política de reindustrialización neste caso, para Vestas, para Viveiro, pero tamén para a comarca da Mariña. Decirlle que aceptamos a emenda do BNG
Gracias. Vale. Rematou o seu tempo. Ten agora a palabra o señor Castiñeira no segundo turno. Sí, gracias, señor presidente. Señora Loureiro, se que vostede ten ao lado, se os que se están indo en contra de todos os parques eólicos son os seus socios do BNG, e son vostedes mesmo. Diga yo ao señor Cajoto, que o ten ali, que además é presidente da Mancomunidade, que está preparando alegacións para un parque no noso concello, que eu sepa é socialista. Mire, señores do BNG, seguramente a reforma laboral, derogar a reforma laboral vai en contra dos intereses de todos eses traballadores. A reforma laboral creou 1 millón de empregos. 1 millón de empregos. Non sei como a señora Loureiro lle admite dita emenda, posto que vai en contra dos intereses dos traballadores. Pero vostedes é así, e olvídanse, como a sempre, pois de quen ten as responsabilidades en enerxía. Creo que crear eólicos tamén é enerxía, non sei, pero creo que é unha facultade, unha responsabilidade do equipo de goberno. Fala o BNG de modelo depredador do bipartito, pero se vostedes foron os do concurso eólico, se vostedes son os que ademais falan, porque agora hai un alcalde en Muras, bueno, que coincideu, que agora anda por ali, que en Muras é o exemplo de enerxía, porque ten un eólico e ten un eólico por persona, prácticamente. Entón, entran en contradición absoluta, ata o punto de que eu teña que dicir a súa compañeira. Nosotros, señora Loureiro, o único que lle pedimos é que inclúa a todas as partes, porque este acordo que vostedes van facer aí non lle vale absolutamente a nada. E volvo a dicir, é unha pena que, como alcaldesa de Viveiro, aquí tamén temos o alcalde do Vicedo, e moitos pois temos amigos e compañeiros e familia que traballa nesa fábrica e que non teñan amplitude de miras, que veñan aquí única e exclusivamente pois a meter a Xunta de Galicia. Efectivamente, a culpa é da empresa, e así vamos a loitar todos para que a empresa pois faga exactamente pois o mesmo que lle tocou facer a Alcoa, que é adaptarse á legalidade xurídica. Vamos a intentar por todos os medios, como así xa fixo a Xunta de Galicia, de presionar ao máximo, pero non se olviden do Ministerio de Transición Ecolóxica, ese mítico ministerio que lle está facendo a vida imposible a vostedes, que lles fai agachar a cabeza cada vez que falamos aquí de enerxía. Pero vou deixar un pouco de enerxía tamén para o debate seguinte, posto que volvemos ao mismo, porque esa enerxía tamén lle afecta a nosa industria, tamén lle afecta ás nosas pemes e tamén lle afecta aos nosos veciños. Para ter despois a corriente 4 veces máis cara de cando vostedes decían que o señor Rajoy lle iba ao peto a todos os españoles. Moitas gracias. Gracias pola paciencia, señor presidente. Don Efrén, segundo turno. Gracias, señor presidente. Ben, o estilo do Partido Popular neste pleno é as faltas de respeto continuas, incluso a un alcalde que non está por aquí, tildo como que alguén que pasaba por ali, o alcalde que elixeron os cidadáns de Muras. Entón, eu creo que o tono que utilizan así, non sei, despectivo. E é un exemplo non porque defenda poñer parques eólicos en calquer sitio, é un exemplo porque o que decidiu o alcalde de Muras é que o impacto ecolóxico que teñen os aerogeneradores repercutiran directamente nos veciños e subvencionalles a factura da luz. Por eso é un exemplo o alcalde de Muras. E deberían copiar a Xunta de Galicia, que por aí va o decreto eólico, que, por certo, olvidouse de decir, cando fala do decreto eólico, que o señor Feijóo derrogouno de forma ilegal e tuvemos que pagar unha multa entre todas e todos os galegos. E o BNG, aunque isto non sea o debate, non está en contra da enerxía eólica. Está en contra da enerxía eólica de calquer forma e en calquer sitio. E vostedes saben, vostedes falan de ideoloxía dos demais, pero a súa ideoloxía é entregar Galiza ás multinacionais para que a exploten e os galegos e galegas non recibamos nada. E claro, eu non sei de que país falan, porque antes dixo o señor Poi que Galiza estaba
a despoboarse porque non había nenos, pero según vostedes fa unha reforma laboral que hai traballos e traballos, ademais todos de moita calidade e moi dignos. Eso é o que conseguiu a reforma laboral según vostedes. Pero resulta que ora os xóvenes non queren ter fillos, porque viven tan ben que non queren ter fillos. Pois o que fixeron é un decenio negro para esta provincia e máis en concreto para a comarca de Mariña. Esa reforma laboral que tanto defenden. E se non a houberan feito, volvo a dicir, e vostedes saben, agora mesmo Vestas non podía ter presentado ese ERE. E iso é claro, e sabe o calquera. E sabe que a reforma laboral que fixeron é claramente para beneficiar as empresas, as multinacionais, pero non para que creen postos de traballo, sino para que teñan beneficios e os traballadores perdan dereitos. E por eso, a esquerda e o BNG está pedindo que se derrogue esa reforma laboral e a vostedes doilles. E non queren entrar nese debate, non queren entrar nese debate. E o resto é para a labrería, porque vir ali a reunirse cos traballadores e prometer, e falou do de Alcoa como se solucionaran, e ojalá estuvera solucionado, pero non o está. Non o está porque o señor que dixo que iba a solucionalo despois de ganar, nada fixo, nada fixo. Polo tanto, o que hai que traballar pola comarca da Mariña, o que hai que traballar pola provincia de Lugo, derogar as reformas laborais que atentan contra os traballos, contra os dereitos das traballadoras e dos traballadores e empezar a crear traballo de calidade con un plan industrial para a comarca da Mariña. Grazas. Moitas gracias, don Efrén. Xa para rematar, ten un turno de peche dun minuto a señora Loureiro. Bueno, eu simplemente vou aproveitar este minuto da moción para centrarme nos puntos que levábamos, que ni traición ni nada, simplemente se levaba medidas de apoio aos traballadores e traballadoras afectadas polo peche de Vestas e un plan de reindustrialización para a Mariña, que non o hai e hai que facelo. A Administración competente é a Xunta de Galicia. Nada máis. O sea, nin traición, nin escorrer o bulto, ni nada. É simplemente unha solución xa para agora, para Alcoa, para Vestas e para o futuro da Mariña no tecido industrial. Nada máis, presidente. É o que quería deixar claro, porque aquí alterouse todo o mundo e non simplemente deixamos os puntos moi claros. É que aceptamos a emenda do BNG con esa engádeda de emprego e, evidentemente, coa derogación da reforma laboral, porque nós non estamos de acordo. Se non se derogara polo goberno de Mariano Rajoy, pois agora Vestas non podía presentar o ERE. Moitas gracias, señora Loureiro. Brevemente, señor Castiñeira, se me quere escoitar, se non digo yo igual, xa o escoitará despois o audio. Pero, mire, dicen que no amor e na política vale todo. Para min non, pero para vostede parece que sí. Mire, responsabilizar o Goberno do Estado deste problema, como fixe vostede aquí, é mentir. Con todas as letras, mentir. Porque se a Xunta non quere exercer as competencias estatutarias que ten transferidas, que as devolva, que renuncie a elas, pero que non pode andar engañando a xente. Porque algún igual os cree de boa fe. Algún sempre se engaña. Usted me canto aporta a Xunta para o plan industrial. Que compromiso hai? Porque reunirse, podemos reunirnos usted e eu agora ou veces que queiramos. E, mire, vou a dar, que non son meus, uns datos que saliu nos xornales estes días en relación con isto. Por exemplo, un dos xornais que dice isto foi o ABC, que creo que non é do Partido Socialista. Me parece que non é. Mire, a Xunta rechaza 47 parques eólicos e dá o visto bo a 32. A Xunta, non o Estado, a Xunta. E dice, cando desarrolla a noticia, dice no a 47, sí a 32 parques eólicos en Galicia. La Xunta rechaza medio centenar de proxectos fuera de ordenación tramitados por el Ministerio, Eso é o que dice a Xunta. Ese é o que dice a Xunta porque logo dá o visto bueno a outras cousas que vaya por Dios. Que había que ver que fai esos estudios ambientales. Había que verlo. E dice que tramitaba o Ministerio. Iso sí, o problema é que os tramitaba o Ministerio. Fíjate tú. Dice, pero tiende la alfombra roja
rintintín, tiende a alfombra roja a unha treintena que considera iniciativas prioritarias para a Xunta de Galicia. E logo a patronal do sector, señor Castiñeira, a patronal do sector, que non é o Partido Socialista, creo que está en máis proximidade con vostede que comigo. Mire, dice a patronal eólica gallega afirma que se non hai megavatios en desarrollo, non hai fábricas. Iso dicen os fabricantes eólicos, señor Castiñeira. Por tanto, non veña usted aquí botando a culpa ao Goberno do Estado, porque quen está denegando todo isto é o Goberno da Xunta de Galicia. Con todas as letras que o dicen claramente os xornais. Así que, de verdad, eu creo que deben deixar de engañar. Ahora non é competencia do Estado como era a Alcoa, que vão ustedes facer a foto. Eso sí, as fotos fixeron moitísimas. Aportar cero, porque entre outras cosas non teñen competencias. E agora que si son competentes, tamén é o Estado. Lá ustedes cando son competentes? Cando son ustedes competentes, señor Castiñeira? Mire, deixen de engañar aos traballadores, poñanse as pilas e aporten solucións reales. E non tantas reuniones, xo decía Napoleón, se queres que algo nos arregle, constituye unha comisión. Así que apliquen o seu conto, señor Castiñeira. Sometemos a votación esta iniciativa en apoio aos postos de traballo, ás familias, en definitiva, a empresa que está ahora mismo con problemas como estas. Así que vamos a someter a votación. Votos a favor. Bueno, votos a favor, votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra non hai, abstencións 12, queda, por tanto, aprobada esta iniciativa sobre a empresa Vestas. Pasamos ao punto número 11, que é unha moción do BNG sobre o anteproxecto de lei de mellora do ciclo da auga. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Antes de ir á moción, non sei se a modo de chascarrillo, pero voulle pedir ao señor Rivera, xa que se encarga o seu servicio da realización dos plenos, que lle poña unha cámara fixa ao señor Poi, porque eu creo que a cidadanía debería ver como se comporta nos plenos, porque cada vez que intervimos, gesticulacións, golpes nas mesas, e ao mellor ven a nosa reacción e non saben o que están pasando, pero eu creo que é bon que vexan como se comportan. E isto fa a modo de chascarrillo para pedirlles que se comporten que están nun pleno da Diputación. Entón, eu creo que un pouco de saber estar. Eu non me gusta o que dicen vostedes, prácticamente nunca, pero non golpeo as mesas, nin me golpeo a mí, nin fago así cousas raras. Por lo tanto, eu creo que esta institución merece ese respeto. Ben, a Xunta de Galicia está a tramitar un novo anteproxecto de lei sobre mellora do ciclo da auga, que de mellora do ciclo da auga só ten o nome, porque evidentemente non lle podían poñer vamos cargar aos cidadáns e aos concellos de novos impostos e puxeronlle mellora do ciclo da auga. Ben con uns antecedentes dunha política de investimentos, a maioría con fondos europeos en infraestructuras hidráulicas de forma errática e caciquil, xa que vostedes falan de como invirten os demais, só hai que ver as inversións da Xunta en que concellos ou en que sitios se fan con os fondos europeos e demais para edades novas e estas cousas. Tamén con un incumprimento sistemático do marco normativo, da directiva do marco da auga, da legislación estatal e da legislación galega, que o caso máis claro é o incumprimento da obriga de elaborar un plan xeral de abastecemento e saneamento como documentos de planificación de xestión previos ás decisións de aprobación da nova normativa. Non o fan porque non queren poñer sobre papel onde hai que invertir e como. Prefieren non facer, así desa forma que vostedes tamén saben que onde gobernan os meus amigos invirto e onde non, pois pasamos as competencias á Diputación ou aos concellos. Tamén teñen unha incapacidade clara para crear o Consello para o Uso Sustentable da Auga, que estaba previsto na Lei de Augas de Galiza do 2010. Tamén tiveron unha incapacidade moi clara para levar a bon termo o Pacto Local da Auga, onde se pretendía fixar un precio estable e homoxéneo en todo o país para o prezo da auga urbano. Tamén nada fixeron para mellorar un sistema competencial fragmentado e incompleto,
Galiza só ten as competencias dunha pequena parte do ciclo da auga e as outras residen no Estado e o normal sería que Galiza tuvera as competencias completas. Ben, despois destes antecedentes, vemos que o obxectivo real deste anteproxecto pode resumirse en dous. Primeiro, incrementar dun xeito abusivo a carga fiscal da Xunta en relación ao ciclo da auga aos concellos, as entidades de xestión da auga e, como non, iso vai repercutir nas usuarias domésticas e todos os vecinos e vecinas. O segundo obxectivo é derivar nas entidades locales, concellos e diputacións as obrigas de competencias. Xa sei que a vostedes non lles gusta falar de competencias, pero que a Xunta é especialista en ou non asumir as competencias ou asumilas cargándolle aos concellos ou ás diputacións, dependendo de quen pase por ali. Este anteproxecto de lei pretende incrementar o recaudado polo canon da auga cunha modificación do mesmo para establecer unha nova cota. Será para as persoas usuarias das redes e entidades titulares das redes de abastecemento, sea concellos ou comunidades de auga fundamentalmente, que non acaben o obxectivo de reducir as perdas do sistema hasta o 20% da auga captada. Claro, durante anos e anos non invirten nin axudan a esas inversións para que sean eficientes o sistema de abastecementos de auga, pero en vez de invertir vamos a cargar con penalizacións os que non o cumplen. O anteproxecto tamén introduce un canon de abastecemento para aquelas infraestructuras de abastecemento que xestiona a Xunta, pero, curiosamente, aí olvidouselle o estudio económico. Din que hai que pagarlle a Xunta un diñeiro que vostedes estiman e que hai que ter fe en que iso é o que lle costa a Xunta. Pero non só o canon da auga o que incrementa a Xunta, tamén transforma o coeficiente de vertedura en dous novos tributos, o canon de depuración e o canon de colectores. Aquí volvemos ao mesmo problema de antes. Deixan que sean obsoletas e mal diseñadas as infraestructuras e despois din que se se cola auga de chuvia nos colectores, pois os concellos van ter que apoquinar e pagar, que ao final non son os concellos, porque o diñeiro dos concellos ou das diputacións pois sale do peto das e dos galegos. Levan máis de 10 anos sin elaborar o Plan Xeral de Saneamento de Galicia e agora pretenden incrementarnos a carga fiscal. E, ademais, fan as condicións de financiamento que, como xa lles decía antes, é unha fórmula moi típica da Diputación. Legislan e metenlles cargas ao resto de administracións, porque con este anteproxecto invade as competencias, entre outros, das diputacións, e di que para aqueles concellos de menos de 20.000 habitantes vai haber que pagar a tercios. Un tercio a Xunta, outro tercio o concello e outro tercio a diputación. Así, porque deciden vostedes, además, serán as inversións que decida a Xunta e os demás a poñer. Así, goberna calquera. Non só escapan das súas competencias, senón que queren que lle paguen a festa o resto de administracións. A falta de interese da Xunta para chegar a... Gracias. Rematou o seu tempo. Gracias, don Efrén. Agora ten polo Grupo Popular a intervención don Jesús Núñez. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes, señoras e señores diputados. Bueno, non por moito repetir unha mentira, esta se transforma en verdade, ainda que se diga 1000 veces. Non é certo que a Xunta derive nos concellos a obriga das competencias en materia de auga. Estas materias realmente é unha das competencias municipales clarísimamente, aínda que sí que é certo que, a pesar de non ter competencias en este ámbito, a Xunta presta apoio económico e técnico aos concellos, tanto executando obras como subvencións para que se fagan por parte de comunidades de usuarios ou polo propio Concello. Non é certo que o anteproxecto de lei leve aparellada a creación de novas taxas, ningún incremento das tarifas. O anteproxecto de lei o que pretende e prevé é reordenar os tributos xa existentes, refundilos, pero que non vai a supoñer un aumento, senón que, según os cálculos da Xunta, vai a supoñer aproximadamente un 10% de disminución nos custes. Non é certo
que sexa unha decisión unilateral da Xunta, porque a decisión a este novo modelo é voluntario, son os concellos os que van a ter que solicitar a participación dentro del. Este procedimento está totalmente regulado, lóxicamente, por parte do Concello inclúe obligacións, pero tamén por parte da Xunta. Tampouco é certo que haxa unha política clientelar e non é datada a realidade galega. Eso non é verdade, todo o contrario. Non hai máis que ver as últimas actuacións que se están facendo mesmamente na provincia de Lugo. Estes últimos días tivemos noticias tanto de Viveiro como de Foz como de Burela nos novos ou modificación das depuradoras existentes. E tampouco é verdade que non se este dando un procedimento transparente e participativo. Proba delo é que se ampliou outra vez o prazo para presentar alegacións o último día 24 no marco dunha reunión cafegán, e aí é onde eu creo que tanto os concellos como neste caso o Bloque deberían de facer as aportacións para mellorar o texto dentro do posible. Este anteproxecto parte como algo obxectivo, como o seu nome indica, non? Que é mellorar a xestión do ciclo da auga. E precisamente para abordar esta xestión integral ten moi presente as peculiaridades de Galicia, basease no coñecemento pormenorizado dos problemas aos que teñen que facer fronte os concellos para xestionar as competencias que lles son propias en materia de augas. Sobre todo, que nos encontramos que en Galicia a dimensión propia dos concellos é unha dificultade engadida, sobre todo concellos rurais, que ademais da limitación técnica propia dos medios dos concellos, falta de personal, sobre todo de capacidade, tamén é económico. Entonces, esta ineficacia ten consecuencias para a poboación, lóxicamente, porque afecta a calidade e o servicio da auga. Entón, para isto, prevese que os concellos, sobre todo os máis pequenos, teñan o apoio da Xunta para solventar estas dificultades. E unha xestión que sea óptima na xestión da auga, desde logo que implica, todos o sabemos, grandes inversións e grandes esforzos económicos que a maior parte dos concellos, diría que todos, pero, bueno, sobre todo os pequenos, non podemos permitirnos. Entonces, sí que é verdad que aí a Xunta debe participar porque tamén nos encontramos que onde se están xestionando por parte dos concellos directamente sin apoio ningún, temos moitas deficiencias, xa digo, pola propia capacidade dos concellos. Entonces, bueno, en definitiva, que nos vai a ofrecer esa posibilidade de colaboración, co cual a lei o que pretende é avanzar na mellora, na calidad tanto das augas dos ríos como das rías de Galicia, cubrir a necesidade de apoio que temos moitos concellos para exercer as competencias de abastecimento, saneamento e depuración. E, ademais, como digo antes, incidir en que o que se pretende é regular o apoio que a Xunta presenta aos concellos en estas competencias para que resulte máis igualitario, eficiente e responsable, que non os concellos pequenos teñamos tantísimas dificultades para atender a todo relacionado co ciclo da auga frente a concellos máis grandes que teñen outra serie de facilidades. E, bueno, creo que en isto, en suma, que é unha aportación moi positiva para o tratamento da auga. Moitísimas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Ten agora a palabra por o Grupo Socialista don Pablo Rivera. Perdón. Sí, efectivamente. Perdón. Dona Pilar Porto. Gracias, señor presidente. A verdade é que levamos un pleno que é para reflexionar nalguna cuestión. Falamos de limpeza de fanxas de protección, de sanidade, de educación, de residencias que volverán, de industria, agora do ciclo da auga, competencias propias da comunidade autónoma, non de Galicia, senón de todas, pero xa non é só cuestión de competencias, de recursos.
A min, a verdade é que cada vez me sorprenden máis. Eu antes despedía a bancada do Partido Popular que se poñan en modo provincia, pero é que, de verdade, voulles a pedir que se poñan en modo alcalde. A maioría de vostedes sonos, outros fórono, e, bueno, e outros somos concelleiros e, ao final, pois, temos responsabilidades, non? Para velar polos intereses dos nosos veciños e veciñas. E a verdade é que non deixa de sorprenderme a actitude que teñen de coller o argumentario que lles mandan de Santiago e defendelo a ultranza sin pensar nin siquiera no que pode conlevar na responsabilidade de ter unha alcaldía. En fin, o certo é que hai un pacto local da auga que pretendeu impulsar a Xunta de Galicia e a FEGAN no ano 2013. É verdade tamén que a nós nos parece axeitado o impulso dun texto legal nesta materia, pero tamén é certo que non compartimos o anteproxecto de lei que está plantexado pola Xunta de Galicia para a xestión do ciclo integral da auga, e por eso se presentaron alegacións. Isto tamén me vale para explicarlle ao señor Castiñeiras que presentar alegacións non quere dicir estar en contra de, senón mellorar o que había. Creo que me entendeu perfectamente. Non se aproveite vostede de algunhas cuestións porque lle poden dar a volta. Eu creo que os veciños falaron claro en Foz. Pero, dito isto, desde a Deputación de Lugo se presentaron alegacións porque é o que había que facer e, ademais, se presentan porque é o momento, non, de presentar as discrepancias e, ademais, queremos deixalas claras tamén neste pleno, xa que a Xunta de Galicia pretende impoñer un modelo que grava, que lastra as administracións locais, sobre todo a concellos por enriba das diputacións, pero que, ademais, pretende que Xunta de Galicia, concellos e diputacións financiemos a partes iguales os custos. A verdade é que non deixarán nunca de sorprendernos, non? E por ese motivo, e ademais porque pretenden obrigar a financiar esas obras de competencia claramente autonómica ás administracións locais, pois presentamos as observacións que lles vou a pasar a describir. A primeira dela é que consideramos lesivo para as competencias das entidades locais este anteproxecto de lei e, ademais, entendemos tamén que atenta contra a autonomía local que está consagrada na Constitución. Supón unha inxerencia total na independencia da administración local, dos concellos, por parte da Xunta de Galicia e impón un investimento forzoso de fondos orzamentarios pertencentes aos concellos. O sea, que o que diga a Xunta é punto. Os alcaldes xa non van a poder decidir en que gastan os cartos. Xa lle lo vai a decir a Xunta de Galicia. Ademais, este anteproxecto de lei quebranta o principio de suficiencia financiera porque impón eses gastos, transfire as competencias, pero non o orzamento, e transfíreas. Así o recoñece o texto dese anteproxecto de lei. Transfíreas sin dotación orzamentaria. Podían tomar exemplo da Deputación de Lugo na Xunta de Galicia. Podían tomar exemplo do plan único desta Deputación, por certo, que tamén teñen outras dúas diputacións máis da comunidade autónoma, salvo unha que casualmente está gobernada polo Partido Popular, e aplicalo e colaborar directamente cos concellos, baseándose en criterios completamente obxectivos, cousa que a Xunta de Galicia non fai. Pero tampouco nos convence o texto dese anteproxecto presentado pola Xunta de Galicia porque sí establece novos canons. Crea novos canons. E con isto vais a ver claramente que o recibo sobre os usuarios e usuarias vai a incrementarse en gran medida e, ademais, en moitos casos, dun xeito inasumible. E miren, o suministro de auga potable non ten o mesmo custe en todos os concellos. Polo tanto, non pode haber o mesmo precio por metro cúbico para todos os cidadáns. Non é o mesmo Antas de Ulla que Monterroso, estando ben cerca. O custe é diferente. En Monterroso teñen que bombear do río, en Antas cainos do monte. É moi diferente. Iso deberían de valoralo tamén. E digolles máis, que os concellos teñan que asumir unha nova carga financiera significa que van a ter menos recursos para aplicar en beneficio dos seus veciños e veciños. A suma é moi fácil. Se poñemos nun lado non temos pa outro, e vostedes deberían saber desto. Con todo isto, o que queda claro é que a Xunta de Galicia está recortando recursos no ciclo integral da auga
e pretende que eses recursos que recortan se asuman por parte dos concellos, das entidades locais. Polo tanto, tamén por parte da cidadanía a través deses novos canons impositivos. Éncheselles a boca na publicidade. Últimamente hai unha propaganda que estuvo moi de moda, que en Galicia éramos moi de monte, o cual eu valoro positivamente, porque entendo que iso é reivindicar o rural, pero certo é que non coñecen a realidade rural, nin as aldeas, gobernan alá desde un sillón, e ese anteproxecto de lei parece que descoñece esa realidade rural de Galicia e, polo tanto, as redes de abastecemento que en moitos casos son de titularidade veciñal e non municipal, con escasas dimensións. E seguireilles dicindo máis cuestións en relación con este anteproxecto de lei no seguinte turno. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Segundo turno para don Efrén Castro. Ben, por moito que o Partido Popular diga que isto non vai supoñer un incremento das tasas, a realidade é ben diferente. Decía a señora Porto, decía na miña intervención, créanse tasas novas, créanse algunhas chamémola así, como multas, que todos sabemos que polo Estado, que está na maioría dos concellos, o ciclo da auga vai ser imposible de cumplir. A auga da chuvia cola, senón porque sean os incompetentes os alcaldes e alcaldesas, senón porque as infraestructuras están obsoletas e por a tipoloxía do noso país, e polo tanto que pretenden é cobrar máis. E despois dicían, non é a nosa competencia, pero cobrar o canon da auga sí que é a competencia. Entón, para que queren cobrar o canon da auga? Se non é para invertir no ciclo da auga. Pois aclárense. E a ver como ceden unha competencia que non é súa. Porque se a lei di que vai ceder a competencia, claro, é que vostedes sempre queren eludir o debate das competencias, pero como van ceder unha competencia que non é súa? Pois o que queren é cedela para seguir cargando os concellos e vostedes seguir facendo esas políticas de pasábamos por aquí e gastar o diñeiro non se saben que. O señor Feijóo leva 12 anos sin facer nada nesta materia e agora pretende trasladar as competencias aos concellos. E, ademais, usando mecanismos de presión, porque vostede decía que era voluntario, pero o voluntarismo é, aquí teñen vostedes, ou aceptan estas condiciones ou cero financiamento para obras do ciclo da auga. Home, eso chamarlle voluntario, sabendo a realidade dun concello, que supón para un concello levar unha obra dese tipo, pois, home, voluntario, ou chamallaría de outra forma, que é coacción para que teñas que aceptar. Polo tanto, nos temos claro que hai que paralizar a tramitación e retirar o anteproxecto de mellora do ciclo integral da auga e elaborar previamente unha planificación serial dunha xestión do ciclo da auga adaptada á realidade galega, aos principios dunha nova cultura da auga. Para este proceso de planificación abrirase un marco de negociación con todas as entidades e axentes na xestión do ciclo da auga. Concluir os traballos do Pacto Local da Auga, crear o Consello para o Uso Sustentável da Auga e consensuar coas administracións locais os criterios para os plans de investimento en melloras de obras hidráulicas para o período 2021-2030, nomeadamente no que ten que ver coa elaboración do Plan Hidrolóxico de Galicia Costa e co proxecto a financiar con fondos europeos, tanto dos Next Generation como do marco 2021-2027, e reclamar ao Estado a competencia sobre a titularidade do sistema hidrolóxico na Galiza. Moitas gracias, don Efrén. Señor Núñez, segundo turno. Bueno, eu creo que estamos en un momento que todos coincidimos que a xestión da auga é fundamental, que algo tenemos que facer. Evidentemente, a lei seguramente ten moitas partes que poden ser mellorables, pero andando avánzase, estando quietos non. Se propoñemos paralizar a lei da auga, que eu creo que é unha demanda ampliamente apoiada por todos os medios, creo que cometeríamos un error. Temos unha serie de problemas, evidentemente, importantísimos nos concellos, no tratamento da auga, que debería de vir esta lei a palialos e, na maior parte dos casos, a solucionalos. Para iso, evidentemente, necesitamos aclarar os términos nos que nos temos que
que mover e nos que digamos, unhas reglas de xogo coas que temos que xogar que sean claras para todo o mundo. Volvo a insistir en que a participación sempre será voluntaria por parte dos concellos. Entón, desde este punto de vista, creo que incluso vai a ser bon para os concellos. Sí que é certo que hai que financiar unha parte das obras, lóxicamente, pero que quitaríanos, sobre todo os que estamos gobernando, que sabemos que en realidad a maior parte dos costes sempre os temos que absorber dunha maneira ou de outros concellos, poñer as normas claras, xugar, xa digo, con unhas normas que todos entendamos, eliminar estas desigualdades que se están producindo en este momento, sobre todo entre os concellos grandes e os concellos pequenos, os que contan coa xestión por parte de Augas de Galicia ou da Xunta directamente das depuradoras, contra a inmensa maioría dos concellos que non temos estas posibilidades, e poder participar na xestión da auga con uns costes relativos parecidos ou iguales, que se superen estas desigualdades, que se perda un pouco esa ineficiencia que hai no tratamento da auga, a ver se somos capaces entre todos de tomar conciencia de que a auga é un bien escaso, que necesitamos tratalo con eficiencia. Tamén, en certo modo, temos que ser responsables de asumir unha competencia que en realidad é propia dos concellos, e se encontramos a colaboración da Xunta, en este caso, se é posible das diputacións tamén, pois eu creo que é moitísimo mellor para todos. Moitísimas gracias. Gracias, señor Núñez. Señora Porto, segundo turno. Gracias. A ser voluntarios, efectivamente, para os concellos, pero, por exemplo, para as deputacións non acontece o mesmo. Teñen condición de obrigatoriedade. E, home, os convenios, por definición, deberán de ter o consentimento das partes implicadas. Non teñen que ser unha imposición unilateral de criterios e de condicións que, neste caso, impoña a Xunta de Galicia, como se nós lle decimos ao alcalde de Pantón que lle facemos a residencia, pero que lle cobra aos veciños que nos dé os cartos e que despois a facemos. Entón non funciona así. Hai que ser serios, non? Eu entendo que vostede teña que defender o seu partido, pero todo ten un límite, e a parte dos concellos é un auténtico chantaxe. Estánlle dicindo aos concellos que aqueles que é voluntario, sí, pero aqueles que non suscriban o convenio non van a ter outras fontes de financiación por parte da Xunta de Galicia. Pero a ustedes isto parecelle serio. O sea, ustedes están de acordo con que o seu partido, gobernando na Xunta de Galicia, lles faga isto como xestores municipais. En fin, a min, de verdade que, insisto, non deixan de sorprenderme. Nesas alegacións que presentamos, dende esta institución, dende a Deputación Provincial, solicitouselle á Xunta de Galicia que este anteproxecto de lei de mellora da xestión do ciclo integral da auga fose retirado ou, no seu caso, pois, modificado, establecendo, en todo caso, cales son as competencias de cada administración e que cada unha das partes implicadas asuma os custos das competencias que lles corresponden. E que isto se negocie previamente coa FEGAN, que lles vai a vir moi ben a todos vostedes, porque tamén o representa como conxunto de alcaldes. En fin, poñer en valor o feito de que institucións como esta teñan un plan único, que sí pon con criterios obxectivos a disposición dos concellos unha cantidade económica cada ano. E, señor Núñez, neste e noutros moitos asuntos nos que se debatiu neste pleno noutras ocasións e tamén no día de hoxe, a Xunta de Galicia tenlle competencias exclusivas, pero que tamén ten os recursos financeiros. Eu empezaba así a miña primeira intervención. Tamén ten os cartos para poder exercer esas competencias. E se as transfire, tenas que transferir con fondos. E senón, que se quede con elas. Porque a Xunta de Galicia o que non pode pretender é embolsar recursos económicos e pasarlle o traballo aos demais. Feijóo leva moito tempo invitando a rondas que outros están pagando. E, dende logo, nós non o compartimos. Se vostedes queren seguir nesa liña de traballo, pois súa é a elección. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. E agora, para pechar este debate, ten a palabra don Aferén por un tempo de 1 minuto. Ben, este anteproxecto de lei vai supoñer un aumento da factura da auga, subindo os impostos,
E é curioso que o mesmo presidente da Xunta, que día tras día sae falando de rebaixarlle os impostos aos ricos, pois prepare un atraco no prezo da auga para os concellos, comunidades de augas, pequenas empresas, veciños e veciños. Faino pola porta da traseira e sen ter en conta as posibilidades e recursos das administracións e persoas afectadas. Polo tanto, eu creo que isto resume o porqué da oposición a este anteproxecto e esa chamada a que se retire, se deteña ese atraco que se pretende facer no prezo da auga e se formule unha lei que atenda as necesidades de Galicia e que non cargue con impostos aos concellos e, polo tanto, os veciños e veciñas desta provincia. Moitas grazas. Moitas gracias, don Efrén. Señor Núñez, como alcalde que é igual que a mí, a verdade que eu diríalle que non nos podemos engañar a nós mesmos. Vostede posiblemente lle meterán aquí un embolado, pero este é a proposta de lei da Xunta. Isto que teño aquí é a proposta de lei da Xunta. Vostede empezou a decir aquí unhas cuantas cousas que contradicen o texto. Claro, entón, hombre, se temos o texto na mão, para que dicen que non o que pon aquí? Por un lado, dice que nas competencias que lle son propias á Xunta pode facer isto. Por outra parte, dice que son competencias dos concellos. A ver, son dos concellos ou son da Xunta? E logo me fala que na auga a Xunta ten competencias, pero en industria non. A que parte do estatuto lle facemos caso? As da auga ou as de industria? Porque xa vimos as competencias que a outra para a Xunta de Galicia. E logo, mire, o que non pode ser é que esas competencias que poida ter a Xunta que as exerza, pero que non poden obrigar aos concellos a financiar e as diputacións 2/3 das obras que queira a Xunta. Que a Xunta decida, que Augas de Galicia considere que son oportunas financiar. E iso significa como modificar desde a Xunta de Galicia os presupuestos das diputacións ou dos concellos. Porque usted imagínese que a Xunta de Galicia decidira facer unha obra na provincia de Lugo de 15 ou 20 millóns de euros e que a Diputación tuvera que poñer 5 ou 6 millóns de euros. Oiga, de onde sacamos? Entón, é mellor que xa faga a Xunta de Galicia o presuposto da Diputación. Isto como é? E logo, nega vostede, isto está no artigo 24, e logo nega vostede que non hai canons. Hombre, mire, espere, voulle ler. Artigo 27. Canon de xestión de depuradoras, primeiro deles. Outro canon. Canon de xestión de redes de colectores. Oiga, aquí hai 2 canons. Como que non hai canons novos? Claro que os hai. E dice o texto, hasta ahora había un. Por certo, que os concellos, vou dar algún dato, mire, os concellos facemos de recaudadores e hai que ingresarlle toda a Augas de Galicia. Facemos de recaudadores. Mire, eu xa sei que hai concellos gobernados polo Partido Popular que non cobran a auga siquiera. Outros concellos sí que cobramos aos nosos ciudadanos ese servicio, como temos obligación, por certo. Pero en eses concellos donde non cobran a auga do Partido Popular, sí fai obras Augas de Galicia. Sí fai obras. Sin embargo, en concellos donde pagan, non fan obras a Xunta de Galicia. E iso chamase discriminación. Iso chamase discriminación, señor alcalde, e neste caso portavoz do Grupo Popular. Mire, voulle dicir o meu dato como alcalde, para que fale despois de vostede que dice que non hai discrecionalidade. Estes, como son datos que se poden comprobar, non hai problema. Eu lle autorizo a vostede que registre todo o Concello. Mire, o meu Concello paga cada ano máis de 380.000 euros do canon actual. Canon actual, 380.000 ao ano. Más arriba, más abaixo, depende do consumo, por aí anda. Como se son 350, me dá o mismo. Desde o ano 12 que se puxo o canon, gobernando o Partido Popular do señor Feijóo, levamos pagado máis de 3 millóns de euros a Augas de Galicia polo canon. Máis de 3 millóns de euros. Sabe canto nos devolveu Augas de Galicia en inversións en saneamento e abastecemento?
municipal, 0 euros. 0 euros. É dicir, que nós invertimos, o sea, nós pagamos obligatoriamente obras onde quixo a Xunta de Galicia do Partido Popular nos seus concellos 3 millóns de euros que lle roubou aos veciños e veciñas de Monforte, porque nós queremos ser solidarios. E dese canon, igual ya hai que dar o 40%, o 50%, non sei cuál, a aqueles concellos que non teñen capacidade. Os concellos pequenos, hai que ser solidario. Pero, hombre, habrá que ter un retorno para aqueles veciños que pagan, porque tamén teñen necesidades de servicio de abastecemento e saneamento. Ou iso non é así? Pois, sinceramente, negar o que está escrito aquí no seu propio proxecto, señores, é engañarse a vostedes mesmos. E, senón, o día que lles chegue a obligar, porque lle van a obligar a pagar a todos, verá ustedes o que opinan os veciños. E logo decirme que o precio vai ser único. Precio único. Ojo. O sea, que os de Vigo van a pagar a auga o mesmo que os de Monforte ou os de Castro de Rei. O mismito. Hombre, eso parece injusto, verdad? Non ten o mesmo costo no Concello de Lugo, no Concello de Vigo, da Coruña ou en Sarria. Non ten o mesmo costo a auga. Como vamos a cobrar o mismo por metro cúbico? Claro, para defender eso hai que ler isto, e isto é un tocho que hai que estudiarlo ben. E obliga a moitas cousas que son inadmisibles. E, desde logo, isto atenta claramente, xa yo digo desde aquí, a quen queira oír, que o Concello de Monforte que eu presido non se vai a quedar quieto. Como isto salga así, reclamaremos ante o Tribunal Constitucional se fai falta, porque isto atenta a un dereito constitucional como é a autonomía local recollido na Constitución. Porque isto atenta contra os presupostos dos concellos. Pero, hombre, de que estamos a falar? De que está moi serio. E que nos queiran engañar desta maneira, pois non. Algúns non vamos a tragar con roda de muño, xa yo digo agora. Así que refagan para non ter que facer eso. Porque, senón, farémolo. Non hai ningún problema. Porque isto atenta a un principio constitucional. E non é que me guste ou non me guste. Non. Atenta contra a autonomía local. E iso é un principio recollido na Constitución. Así que, se poden transmitir isto para evitar chegar a esa situación, negocien Cafegán, cheguen a un acordo, porque eu non digo que non teña que haber unha normativa que regule todo isto, pero, hombre, habrá que recoller as singularidades do noso territorio e habrá que repartir cargas e beneficios. Habrá que repartir. Non pode ser todo igual. Non pode ser todo igual. Por lo tanto, eu creo que me parece un erro esta lei, por iso, como xa dixo a nosa voceira, apoiaremos a iniciativa e espero que recapacite. Sometemos a votación esta iniciativa. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, abstencións non hai. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa do BNG. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto... Sí, señor Poi. Perdón? Señor Poi, mire, iso que está facendo vostede é unha especie de petición de orden e aquí non hai ningún desorden. Así que vostede non é o voceiro do seu grupo e, por lo tanto, non tendrá ocasión diso que vostede está pedindo. Ahora vamos a pasar ao seguinte punto da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular instando o Goberno á adopción de medidas para a rebaixa do precio da luz. Esta iniciativa vai a defender don Javier Castiñeira, para que tenga a palabra. Gracias, señor Tomé. Acababa vostede a súa tometina falando de repartir cargas e beneficios. Pois debería aplicarse vostede como presidente da Diputación ese dito, porque eu creo que é quizáis o presidente que menos reparte da historia da Diputación de Lugo. Falaban de hemeroteca. Mire, vamos á hemeroteca co tema eléctrico. 24 de febreiro do 2015, no Congreso dos Diputados, o señor Sánchez, daquela na oposición, o señor Rajoy, daquela presidente,
popular de España. Usted le sale moi caro a los españoles. Daquela estaba a enerxía a menos de 50 euros o kilovatio no mercado mayorista. O presidente facía eco dunha noticia do ABC. Nós tamén temos hemeroteca. Vámonos a El País, de hai pouco tempo. 16 de setembro de 2021. El País, para que vexe que nós tamén leemos periódicos que ás veces non nos favorecen demasiado en política. El precio de la electricidad sigue desbordado y este jueves alcanza, polo día 16, 188,18 euros. El precio máximo será a las 22 horas, rozando los 200 euros. 200 euros megavatio hora. 4 veces máis que cando acusaban o señor Rajoy. E sigue subindo. E vostedes que fan? Pois o que lles dixen antes, o de sempre. Non fan absolutamente nada. Enerxía é solución na pancarta, pero a solución non é a enerxía despois aquí no debate. O de sempre. Van a culpar a outros escenarios internacionales, como facían coa crisis de Zapatero. É verdad que fixeron aí as medidas provisionales, como a do IVA, que son totalmente insuficientes. Meten un imposto novo ás eléctricas de cara á galería, que, bueno, pues está moi ben, pero que estou seguro que non lo van a devolver. Eso fixo. E implantan un novo sistema tarifario, a tarifa nocturna de sempre. Ao final, pois, bueno, é o de sempre. Poñerlle a responsabilidade do consumo aos propios consumidores. Pero peor xa é que non fan nada ou que fan todo ao revés, sino que, además, non recoñecen o fracaso da súa política enerxética con Podemos. Por certo, señores do BNG, que vostedes apoiaron na investidura. Que fixeron no 2018 para que subira a factura da luz, o precio da luz 4 veces no mercado mayorista no 2018? Apurar unha transición enerxética absolutamente caótica e injusta, da que tamén é responsable e comulga o BNG, cerrar as térmicas para comprar enerxía térmica a Portugal e a Marruecos, non apostar polas enerxías nucleares e comprala máis cara a Francia, e aumentar a dependencia do gas de Argelia e de outros sitios, e a dependencia nas renovables. Co resultado que todos estamos vendo a día de hoxe, aquí na provincia de Lugo, un calambrazo na factura da luz. O cacao eléctrico que teñen vostedes, PSOE e BNG, saenos moi caro e vainos ao peto de todos os lucenses. Aclárense, señor Efrén, xa sei que non lle gusta, pero claro, cando hai corriente para falar de que eólico non, cando a factura non, incremento da factura non, vostedes non queren nada, pero despois falan incluso de tarifa eléctrica galega e non foron capaces nunca de demostrar a viabilidade da tarifa eléctrica galega. Pero, bueno, iso é moi independentista, iso é moito de RC e de Batasuna, e iso, pois, gustalle moito a vostedes. Pero, na mentras, vostedes andan por aí coas súas pancartitas e cos seus jueguitos e demais. A nosa provincia súbelle o precio da factura eléctrica. E, aparte de perder a industria por unha mala estrategia eléctrica, pois o que están facendo é subir os custes enerxéticos xa non só a esas grandes industrias, sino a todas esas PEMES, lucenses, granxas que estamos visitando por aí que se nos queixan do altísimo precio do coste da enerxía, na hostelería, etc., a gran parte de todos os lucenses, pero que ademais en plena crisis económica. Suben os recibos tamén nas casas particulares e suben os recibos tamén nos concellos. Vostedes moitos son concelleiros dos seus concellos. Saben perfectamente que no mes de julio e de agosto lle subeu casi un 30 ou un 40% a súa factura eléctrica. No concello de Foz, un 30% son aproximadamente 7.000 euros. Por lo tanto, nos afecta en todo, no noso tecido productivo, nas nosas casas
e, por suposto, tamén nos nosos concellos. Por iso propoñemos 6 puntos. Eliminar o imposto de produción eléctrica do 7%, con iso reduciríamos 1.600 millóns de euros, eliminar da factura eléctrica o déficit tarifario e a insularidade e outras cousas, con iso aforraríamos 3.400 millóns de euros, e modificar a lei para facer permanente o IVA do 10%, revisar os tramos horarios ampliando a zona valle a unha zona máis amplia que a zona máis barata. Gracias. E facilitar o bono social e, ademais, loitar contra a pobreza enerxética. Gracias polo seu entendemento e pola súa xusticia a hora de aplicar os tempos, señor presidente. Moitas gracias. Tengo ahora a palabra para o Grupo Socialista, don Pablo Rivera. Moi ben, moitas gracias. Como antes fixo unha lesión o señor Efrén Castro, teño que collerlle o guante e pedirlle ao señor Poi que se me fai o favor, porque depois terino que sufrir eu. Si ten que elexir entre golpearse levemente o seu rostro, entendo que facendo ou dirixíndose a nós nun tono, supoño que despectivo a esta bancada, ou petar en riba da mesa dun modo con certa virulencia, casi prefiro o segundo, porque yo agradecerei eu agradecerei os bens mobles desta casa e, pois, digamos que estarílle bastante agradecido por eso. Dito isto, como volvemos a ver outro claro exemplo, a política forestal para os concellos e incluso para a Diputación se chegou a escoitar hoxe aquí. O canon da agua, outra vez, a repartir os concellos outra vez en escena. A política social para a Diputación, a industrial para o Goberno do Estado. Eu de verdade lo digo, a min sóbrame a Xunta de Galicia, sóbrame o delegado territorial, sóbrame os conselleiros, porque de verdade lles digo que non sei a que están a facer. Se o problema é sempre dos demais, que narices está facendo a Xunta de Galicia? Se falamos de política social non están, se falamos de política industrial non están, se falamos de política enerxética tampouco están, porque algo tamén se poderá facer. Algo tamén se poderá facer. Teño que dicir, en relación con esta moción, que evidentemente o precio da luz é algo que nos preocupa a todos. E se alguén lle preocupa especialmente é o goberno de Pedro Sánchez, o presidente do goberno, que é a primeira vez na historia, e volvo a repetir esta frase, que se sentan de tú a tú e se lles planta a cara de tú a tú as eléctricas. Se hai un goberno que por primeira vez na historia da democracia lle planta a cara as eléctricas é con medidas que se están implantando, se levan implantando desde principios deste ano. Pero, chegados a este punto, hai unha cousa da súa moción que resulta moi chamativa, que ven sendo un copia e pega da moción de xuño. E afirman que en España menos do 40% da factura da electricidade depende do custe da enerxía e co resto debes aos custos regulatorios derivados da xestión política e dos impostos. Eu faría un punto seguido. Faltoulles escribir aí aprobados polos gobernos do Partido Popular, porque moitas das cuestións que vostedes están pedindo aí que se voten abaixo son medidas aprobadas por o goberno de José María Aznar ou como consecuencia da xestión levada por José María Aznar ou por Mariano Rajoy. Por que hai que falar destas cousas? Porque todos sabemos claro o problema. Claro que é o problema. Como lles dixen no mes de xuño, o que teñen que tamén a veces é asumir as responsabilidades, entonar o mea culpa, porque vostedes xeneraron un monstro que é difícil control. Por moito que regulen, por moito que impoñan medidas, estos oligopolios que vostedes contribuíron e alimentaron e fixeron medrar, ora son moi dificilmente controlables. Porque esta crise da enerxía é unha crise a nivel europeo, claramente identificada. Os oligopolios están a xogar un papel moi importante nestas cousas. En xuño, volvo a reiterar eso, servime dun conto para explicárllelo, porque sempre trato de ser didáctico, xa lle lo dixen ao principio, nunca fan caso, pero sempre lles trato de explicar como funcionaba isto. E contáballes aquel conto do que recupero algunhas pasaxes, e donde decía que era unha vez un goberno do Partido Popular, presidido por o célebre José María Aznar, que se caracterizaba por tratar tan ben os veciños e veciñas, darles tan bo trato que foi o primeiro en aplicar un imposto especial á factura da luz, imposto especial sobre a electricidade. E, bueno, como vostede dice que o Partido Popular é o exemplo de xestión do público, en xeral, me sorprende que sea o señor Aznar o que no ano 1998
privatiza Endesa, deixa de todo o libre mercado, así decía, non? E Mariano Rajoy, despois do que vostede tanto presume que facía e que deixaba de facer, casi non dormía o home co desasogo que lle producía e o preocupado que estaba co tema da luz, no ano 2012 sube o IBE da electricidade do 18 ao 21. O mesmo que ahora están vostedes pedindo que se baixe. Se podo estar de acordo en que hai que baixalo, pero deben facer un pouquiño de pedagogía e ver de onde sale todo isto. Estánme pedindo ahora que baixe o IBE, pero quen implantou o IBE? Quen subiu o IBE? O señor Mariano Rajoy Brei. Ten nomes e apelidos. E, ademais, podo recordar que, se fora pouco, xa para poñer a guinda o pastel, en febreiro do 2012, coa factura eléctrica disparada polos aires, o PP en boca de Mariano Rajoy manifestaba que a suba do prezo era irremediable, que tiña que ser, que vos podo dicir tamén, ou que lles podo dicir, do 7% de imposto ao sol. É certo que no conto que lles trasladaba en xuño non figuraba, verdad, que me esquecín dunha figura importante en todo isto, que é a do conselleiro Francisco Conde, que aquí se ten falado, non? Pero é certo que non me olvidei por casualidade ou por que quixera decir, porque, miren, a política industrial enerxética do señor Francisco Conde está aquí escrita, un folio en blanco, absolutamente vacía, un cero, porque se a vostedes les teño que preguntar, e lanzo esta cuestión, que me digan unha soa cousa que fixo o señor Francisco Conde en materia de política industrial, aparte de sacarse fotos e ir dun lado para outro, yo comprarei, pero ni unha sola cosa hecho. E así estamos a día de hoxe, cunha situación complicada, pero volvo a reiterar, se algún goberno lles plantou cara, foi o goberno de Pedro Sánchez, cunha serie de medidas que despois lles contaré. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Ten agora por BNG a palabra don Efrén Castro. Gracias, señor presidente. Ben, señor Castiñeiro, vostede na súa intervención falaba do BNG e das responsabilidades que tiña. Eu digo que o Gallá o BNG tivera responsabilidades en materia de enerxía. E incluso foi tan aventurado de decir que o BNG propoñía a tarifa eléctrica galega, pero nunca demostrar a súa viabilidade. E isto élle de párvulo, señor Castiñeira. A viabilidade dunha tarifa eléctrica galega é tan sinxelo como que nós producimos máis enerxía da que consumimos, moita máis. E sufrimos, home, se dice que non, entonces é mellor que se levante e se vaya, porque esos son datos obxectivos. Se dice que Galiza non é excedentaria na produción de enerxía eléctrica, é que non merece ser diputado. Home, bueno, pois entonces non contemos, bueno, é que eso non é debatible, pero, bueno, déxeme seguir. Se vostede quere mentir tan alegremente como dicindo que Galiza non produce máis enerxía da que consume, é a súa credibilidade, non a miña, porque eso, home, non o debate nin o máis centralista dos centralistas, pero se vostede quere ir por esa vía, vaya negando as evidencias. Ben, somos un país que producimos moita máis enerxía da que consumimos. E por eso non recibimos a enerxía eléctrica máis barata, senón que fíjese que sorte temos que nos cargan con un imposto por producila. Eso. E despois hai outro que pasa no Estado, que tamén vostede sabrá, ademais nomeo a varios partidos nacionalistas e non nomeo o PNV. O PNV arrancou unha tarifa eléctrica vasca e por condicións diferentes ás galegas, non porque produzcan máis do que consumen. Foi unha negociación política. Polo tanto, a tarifa eléctrica galega é posible, porque existe unha tarifa eléctrica vasca, pero no caso de Galiza non é que sea só posible, senón que é xusta. E vostedes están en contra. Pero, claro, porque o Partido Popular está en contra da tarifa eléctrica galega? Está en contra da tarifa eléctrica galega porque vostedes sempre se poñen do lado das eléctricas. Iso é histórico. Os seus ministros e os ministros pasan por a política e despois vámonos aos consellos de administración das eléctricas. E se non, expliquen este abrazo. Por que se abraza o presidente de Iberdrola o señor Feijóo? Porque vai defender os intereses dos galegos e das galegas ou porque ten claro que vai defender os intereses das eléctricas?
Claro, vostede dalle a risa, pero a mí non me deu cando vin esta foto xa en directo. E vendo como se comporta, o que fai é regalarlle ás eléctricas os recursos naturais do noso país. E agora trae unha moción na que nós podemos compartir algunhas medidas. Evidentemente, algunhas das medidas que traen, de feito, xa as trouxeron e xa... Pero, home, o exercicio de demagoxia, xa lle dixo o señor Rivera, é importante, é bastante importante, porque moitas teñen a culpa a vostedes, aprobaron a vostedes. Podo coincidir en que este goberno tivo tempo para haber reaccionado e habelas modificado xa, pero moito deso. E, ademais, acaban hoxe de vetar no Parlamento Galego a investigación sobre o baleirado dos encoros. O Partido Popular non quere saber que pasou nos encoros, pero é moi fácil de explicarlle aos galegos e ás galegas, aos lucenses e lucenses. Crearon unha legislación onde as eléctricas poden decidir con que prezo pechan e, curiosamente, sempre se pecha con o prezo do gas, pero despois deixamos de utilizar de forma gratuita e fraudulenta os nosos recursos naturales baleirando de forma irresponsable todos os encoros galegos. E cando o BNG pide saber que está pasando con eso e unha comisión de investigación, porque será, non sei se será por o abrazo con as eléctricas ou por o que o Partido Popular vota en contra. E por eso non nos extraña esta moción, porque primeiro venden o país as eléctricas e agora queren vir aquí de salvadores e dicirlle aos galegos que é o Partido Popular quen quere que paguen menos na tarifa eléctrica. Pois eso non estamos de acordo. Nos ímonos abster nesta moción, porque algúns puntos estamos a favor, é verdad que en outros menos, porque esa conta que fan da deudas eléctricas pois non estamos de acordo, e o eso que din que hai que cargalo os orzamentos do Estado como se eso non fora que pagáramos todos os veciños e veciñas, porque o que lle cargamos ao Estado irá fora da factura, pero ímolo pagar entre todos igualmente. Polo tanto, eu creo que esta moción é un exercicio de demagoxia bastante importante e eu creo que o que ten que facer o Partido Popular deixar de poñer trabas para investigar que está pasando nos encoros galegos e, en vez de abrazar os propietarios das eléctricas, abrazar os veciños e veciñas e facer políticas que realmente axuden á baixa da luz e a que os galegos e galegas vivamos mellor. E non esta demagoxia que traen ustedes hoxe aquí, que non entendo moi ben. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno para o señor Castiñeira. Gracias, presidente. Querido Efrén, si quere enseñolle unha foto tamén moi bonita do señor Quintana sentado no yate do presidente da empresa San José naquel momento negociando precisamente o concurso eólico. É unha foto moi bonita. Pregúntelle ao señor Quintana, porque estaba moi ben, además tiña a bandeira de España. Era curioso, sabe Deus que estaban negociando naquel momento. Mire, fala a tarifa eléctrica vasca que non existe, non sabe nin o que é, E se non, pregunte que é unha compensación por ter a red con menos kilovatios da península. E volvo a dicir, hai uns anos Galicia, efectivamente, era moi excedentaria de produción de corrente eléctrica. Pero desde que vostedes cerraron a central eléctrica máis grande de España, que é As Pontes, e cerraron Meirama e demais, pois deixaron bastante en dúbida ese mesmo dato. Pero volvo a dicir, a tarifa eléctrica non é máis que pois un eslogan e unha xustificación do seu independentismo. Señor Rivera, mire, repetinllo no primeiro párrafo, por iso me fun á hemeroteca. Daquela era o señor Sánchez o que lle decía ao presidente do goberno que a culpa da tarifa era do goberno de España. Agora non lle gusta que lle diguemos ao señor Sánchez, que era o que o dicía naquel momento, que a culpa da tarifa é del. Non, é de Rajoy, cando está 4 veces máis alta. Pero que fixeron vostedes para estar 4 veces máis alto o megavatio hora? Por lo tanto, pois acépteno, é unha estrategia enerxética
que está perxudicando as nosas empresas, que está perxudicando os nosos veciños e que está perxudicando os nosos concellos. O outro día estuve no Concello de Valera, no Cádabo, e ali a suba do recibo van a ter que asumila con outras partidas que non tiñan precisamente para asignadas para iso. Coa suba, a pesar de que moitos concellos fixeron medidas de aforro enerxético nestes últimos anos, non valeron para nada. Agora tenen a tarifa moito máis cara, aínda que cando non tiñan medidas enerxéticas. E iso é resultado do seu goberno, dun goberno ideoloxizado absolutamente e con malas compañías. Xa non podemos, senón o mesmo BNG. Señor Castro, non sei como non lle exigiron nese pacto de goberno que tiñan vostedes naquela foto entre a señora Pontón e Adriana Lastra, como non lle exigiron a tarifa galega, xa que sempre a están pedindo. Pero, como agora van conseguir que se derogue a reforma laboral, que precisamente a señora ministra de Economía non acepta, enhoraboa por aprobar aquí cousas que... Gracias, señor Castiñeira. Rematou o seu tempo. Que levaba xa 20 segundos de máis, señor Castiñeira, cando lle digan que ten que parar, ten que parar. Pregúntelle ao seu lado, o que foi diputado, como se fai no Parlamento. Pregúntelle. Pregúntale, verá. Claro, hombre, cando lle dan as gracias porque rematou o seu tempo, usted debe parar. Eso de seguir porque lle dá gana, non. Xa lle dixo unha vez e ya está. O reglamento é o reglamento. E hai que cumplilo. Ben, pois agora ten un segundo turno o señor Rivera. 3 minutos. Bueno, moi ben. Supoño que xa que estuvo en Baleira, se habrá interesado en quen financia a residencia de Baleira, por exemplo. Entón, ao final, volvemos ao de sempre. Cando interesa, sectarismo, cando non, pois miramos para o goberno do Estado. Xa lle dixen que vostedes a veces fan argumentacións un pouco falaces, un pouco con certa impunidade, non? A veces en política, dixolle moi ben o presidente, non vale todo, non? Cando se fala do sistema tarifario, ou se chama do sistema enerxético, creo que ás veces hai que falar con certa propiedade da que vostedes adolecen, ou da que pensan que lles vai dar beneficio político, como este é o caso, non? Teñen esa manía de decir e atribuirlle aos socialistas, vostedes nunca tuveron nada que ver, pois o peche de determinadas cousas, ou o mal funcionamento de determinadas cousas, pero iso non lle é así. Iso non lle é así. Cando houve un goberno de dereitas tremendamente interesado en alimentar a bestia, como digo eu, en crear esos oligopolios que impunemente correron por este país e corren, agora é moi difícil desactivar esa situación, porque ameazan co peche de centrais, co peche de centrais nucleares, térmicas, etc. Pero non é o goberno do Estado o que pecha ese tipo de factorías. Non é o goberno do Estado. Non diga cousas que non son, porque eso me costa, a verdade, que asumilo. Me costa asumilo. Sabe perfectamente como vostede cal é o panorama. E que se o millor no seu día o señor Rajoy, especialmente o señor Rajoy, na última etapa, se enfrentase de tú a tú con esos oligopolios, outro galo cantaría hoxe. E o mellor estamos sufrindo esas consecuencias. E volvo a reiterarlle o que xa lle dixen. Estamos a facer o que vostedes non fixeron. Por que non baixaron o IVA da luz cando podían facer? Por que non o baixaron? Ora veñemo pedindo a min. Pois xa o estamos facendo. E o imos a facer. Pero, oiga, o señor Rajoy subiu o IVA da luz para que todo o mundo sepa que se entere do 18 ao 21%. Pareceme moi ben, se no fondo desta moción estamos de acordo, que hai que atallar esta problemática de raíz, porque están sufrindo os nosos veciños, a sufren as empresas, as pymes, claro que sí. É claro que se adoptaron medidas como a rebaixa do 21 ao 10 ata fin de ano para todos os consumidores con potencia contratada de ata 10 kilovatios ou a aplicación do 10% de IVA a todos os consumidores vulnerables severos. Veñen aquí pedindo na súa moción que o Goberno do Estado saque un bono eléctrico para as familias vulnerables. Outro exemplo claro de que me diga vostede que narices fai a Xunta de Galicia. Porque eu, de verdad, pódense aforrar un salario, moitos salarios se poden aforrar aí.
porque non vexo ningunha intención por parte da Administración Autonómica de solventar ou meterlle man algúns problemas, que non é culpa do Goberno do Estado, que hai unha situación do sistema enerxético a nivel europeo que é complicada, que é crítica, e como consecuencia, fundamentalmente no caso de España, de moitos anos de goberno da dereita deixando campar as súas anchas estas grandes empresas enerxéticas. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Segundo turno para don Efrén Castro. Ben, señor Castiñeira, vostede como definiría a alguén que milte ou oculta datos ou os di erróneamente? Hai dúas opcións. Ou é un mentiroso ou un ignorante no sentido de que ignora do que está falando. Non quero chamarlle a vostede ignorante. Porque, mire, levoume 2 clics. Galicia dispara a produción eléctrica sin meirama nin as pontes. Xera o doble do que consume. A comunidade volcou 6.249 gigavatios por hora na rede entre xaneiro e febreiro, un 14,9% máis que no arranque de 2020. Tras suplir o apagón das térmicas co empuxe das centrales hidroeléctricas e os parques eólicos. E estes datos son os que dá Rede Eléctrica de España. Por lo tanto, vostede, non sei, terá que explicar despois. Ou mentiu ou é un ignorante neste tema. Unha das dúas cousas, porque é ben claro. E fíxese se foi osado que yo estaba dicindo eu que estaba mentindo. Estaba dicindo eu que estaba mentindo, porque hasta hai artigos dos independentistas da Voz de Galicia dicindo a paradoxa galega que produce máis enerxía da que consume Madrid. Pero vostede debe ser o único no mundo que creía que dicindo aquí neste pleno que Galicia non produce máis do que consume, yo íbamos creer. Pois produce máis do doble do que consume. Despois de pechar Meirama e as Pontes. O sea, que terá que rectificar as súas palabras, entendeu? Porque, ademais, atopar os datos, se non os tiña, foi porque non quixo, porque era ben sencillo. Hoxe en día está en internet. Por lo tanto, aí vemos o seu rigor. Igual que falar dos abrazos. Claro que eu xa sei que lle molesta esas fotos. E máis me molestame moito que o presidente da comunidade se abrace o presidente de Iberdrola, pero máis me molesta que comparta vacacións con narcotraficantes, e máis temos que roelo. Pero é que xa lle decía que desde que empezou dicindo que Galicia non produce máis enerxía da que consume, estaba vostede moi desacreditado. Perde toda a credibilidade. Entón, a partir de aí, con que rigor debatimos sobre enerxía? Podemos, con unha premisa como a que dixo, podemos debatir con rigor sobre enerxía, sobre o precio de enerxía, sobre o problema da Alcoa, como o que acaba de dicir? Pois eu creo que non. Eu creo que hai que vir máis preparado os plenos e non por intentar atacar o BNG, decir unha barbaridade como a que acaba de decir. Por lo tanto, é así. Nós estamos en contra de que o Partido Popular colla a bandeira da baixada do precio da luz, porque compartimos que son culpables de moitas situacións que se están propoñendo ahora, pero, como algunhas das medidas nós tamén as propoñemos, imos absternos nesta moción. Moitas gracias, don Efrén. E xa para pechar o debate deste punto, ten a palabra o señor Castiñeira por un tempo dun minuto. Gracias, presidente. Bueno, foi moita gracia os seus argumentos. De verdad, sinto, señor Efrén, porque además vostede sempre xulga as intervencións dos demais e sempre pon de manifesto. Mírese as súas, e despois analice as dos demais. E fotos, seguramente tamén teña algunha vostede tamén por aí. Falaba o señor Rivera de oligopolios. Pois mire, vou dicir un oligopolio. En Agás ficha a José Blanco e a José Montilla. Precisamente, oye, que coincidencia, está o gas altísimo, ves? Pero, bueno, se quer falar fálame de que é un problema do sistema europeo, pero se España sigue pagando 20% moito máis que a Francia e que a Alemania, e vostedes siguen coa súa intransixencia enerxética, pero bueno, hasta que se enteren do problema, pois bueno, pasará o tempo e iso, pois claro, acabaromoslo pagando todos os veciños da provincia. E lle falo de datos claros, non lle falo de invencións, de datos claros de veciños de concellos e de empresas que o están a pasar mal gracias precisamente á súa mala estrategia de enerxía. Gracias, señor Castiñeira. Sometemos a votación a iniciativa
do Partido Popular. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra non hai, abstencións 13, queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 13, que tamén é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para a integración da residencia de maiores de Sarria na rede de centros de atención a maiores da Diputación Provincial de Lugo. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra don José Antonio García. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos. Bueno, chegamos á última moción do Pleno e levamos prácticamente 3 horas convertidos nunha especie de consello consultivo autonómico, no cual este Pleno o que sirve simplemente é para estar dando consellos en todas as propostas que fai o Goberno o señor Feijóo e a Xunta de Galicia, que parece que é o que precisan. Iso é o que debe xustificar 13 delegados provinciales, é un presuposto que pagan cos seus impostos os veciños da provincia de Lugo de 90 millóns de euros. Pois creo que debemos dar un paso un pouquiño máis adiante. Voume retrotraer, ou vámonos a retrotraer, realmente o que parece que é a única competencia que debatimos que é desta Diputación ata neste Pleno, que foi o punto 2, creo recordar, que era a aprobación do convenio marco de cooperación entre a Diputación Provincial de Lugo e un concello desta provincia. O Concello de Pantón, lóxicamente, a aprobación dese convenio que apoiamos e que, lóxicamente, estamos de acordo en esa colaboración. Por lo tanto, máis que falar simplemente de competencias propias e impropias, que é no que nos queda, porque eu creo que os veciños de Lugo van a pensar que esta Diputación non sirve para nada, porque aquí parece, según o Goberno, que esta Diputación non ten competencias en nada. Entón, para que estamos aquí? Para que hai un orzamento de 90 millóns de euros? Para que hai 13 delegados provinciais? Existe unha rede provincial de residencias nesta provincia que fixeron vostedes. Por o cal, xa é unha contradición, sí, efectivamente, fixeron vostedes, para que ahora non poden decir que non é unha competencia súa, porque a decidiron vostedes. As competencias propias e impropias, mentre non exista unha reforma local, son legais, todas. Por o tanto, os concellos desta provincia que decidiron apostar por ter unha residencia pública municipal, sí que os hai que apoiar. E non somos nós que nos votamos en contra deso. Pero entón, o que vamos a pedir nesta moción é tal e como aprobou o Pleno de Sarria, que se faga o mesmo con todos os veciños. Alguén decía antes que os nenos desta provincia teñen que ter as mesmas oportunidades. Efectivamente, pero os maiores tamén. En Sarria existe unha residencia pública municipal do Concello de Sarria, que ten os mesmos dereitos que teñen os demais concellos desta provincia para ser cooperada e colaborada por esta Deputación Provincial. E iso é o que pedimos nesta moción. Fai un mes, ou 1 ou 2 meses, un mes, o Concello de Sarria vén de aprobar por unha amplísima maioría solicitar isto. O Concello de Sarria non só fai esta solicitude en igualdade de condicións cos demais concellos, senón que asume as cargas e os compromisos que lle corresponden igual cos demais concellos desta provincia. E a iso vimos a trasladar a moción que aprobou o Concello de Sarria e que pide que unha residencia pública municipal dun concello desta provincia, dun concello de menos de 20.000 habitantes, como son todos menos a capital desta provincia, teña as mesmas axudas, o mismo futuro e a mesma colaboración desta provincia que teñen os demais. Antes falábase de que era un gran día porque aprobamos ese convenio marco para unha residencia futura no Concello de Pantón, e parécenos ben. Pero vamos a ser un gran día para todos, porque o Concello de Sarria, ademais, presenta unha residencia de maiores rematada en funcionamento desde fai moitos anos, pero que está soportando o Concello de Sarria. Por lo tanto, creemos que esta residencia de Sarria e outras nas que os concellos estén dispostos a asumir as súas cargas dentro do marco establecido no convenio interadministrativo que esta residencia que esta Deputación ten firmado con outros concellos, falábase creo que de un total de 18, creemos que se amplíe a todos os concellos que estén nesas condicións.
porque os maiores da provincia teñen que ter as mesmas condicións, os concellos da provincia teñen que ter as mesmas condicións. Senón que estamos facendo. Aquí parece que nadie ten competencias propias nesta Deputación de nada, pero temos unha competencia absolutamente prioritaria, que é a de colaborar cos concellos e facer provincia. Se esta Deputación quere colaborar cos concellos e facer provincia, debe dar as mesmas oportunidades aos concellos. Xa digo, esta moción foi aprobada amplamente en Sarria e agardamos. Eso sabemos que se trasladou, porque tamén estaba na orde da moción municipal o traslado a todos os grupos desta corporación desa moción, e por eso solicitamos o apoio para demostrar que esta Deputación sirve para algo. Se só servimos para todas as mocións estar dando consellos ao señor Feijóo do mal que fai, eso xa o están valorando os galegos desde fai moitos anos. E, bueno, parece que non nos está facendo tan mal, pois a ver o que facemos nós. Porque a única competencia final que vai a quedar nesta Deputación é o mantemento das estadas provinciais, e xa vemos como están. Por o tanto, tantas mocións de instar a Xunta de Galicia a todo, facémonos un órgano consultivo de segunda lectura do Parlamento de Galicia, parece que non temos representantes nas institucións e non xustificamos o que facemos. Por iso, xa para rematar neste primer turno, creemos que é de xustiza incorporar a Sarria, que ten unha residencia pública municipal, 100%, de xestión directa. Creemos que é necesario, preciso e xusto equiparar os veciños desta provincia e tamén colaborar co Concello de Sarria para sobrelevar ou colaborar ou cooperar cos maiores deste Concello. Moitas gracias. Gracias, señor García. Ben, don Efrén. Gracias, señor presidente. Bueno, isto é unha moción que nos toca de preto tanto o señor García como a mí, porque somos de Sarria e porque, ademais, en diferentes épocas tivemos responsabilidade de goberno sobre o Concello, pero en concreto sobre este ente, e o que ambos conocemos, e calquera que poda conocer as residencias de cerca, incluso a miña compañeira de Viveiro, que teñen unha de Ribadeo, que teñen unha da Diputación, pero outra nunha situación parecida a de Sarria, pois sabemos que é unha carga moi dura e xa non só unha carga económica, que é unha carga económica difícil de conxugar nos orzamentos cada vez máis achicados das entidades locais, pero o que é máis grave é unha carga de xestión bastante complexa para a estrutura que ten un concello como de Sarria. As existencias de contratación e de inmediatez que necesita un centro como estes, pois sabémolo, cada goberno tratou de lidiar con ele como pudo, pero calquera deles, creo que non minto, se decimos que con dificultades para a propia estrutura dun concello. Polo tanto, eu estou convencido de que hai que, entre todos, mirar e facer un plan para que haxa un sistema público de residencias de ancianos. Daí o proxecto da Diputación, pero non podemos olvidar que, xa se adiantaba o señor García, que vamos falar de competencias, claro. É curioso que os que non fan as súas competencias traten de cargar única e exclusivamente sobre a Diputación a responsabilidade, porque podían haber sido máis elegantes, incluso, podían haber traído unha moción na que falaran de sentarse con a Xunta de Galicia, que xa se lle pediu desde esta Diputación, a ver como se podía colaborar para levar estas residencias. As da Diputación, as de Sarria, ou a de Ribadeo, ou a mellor algunha máis pública que quede por aí, que xestionen os concellos que eu non poda coñecer. Pero non, vostedes temos as competencias, pero non as vamos a asumir e aínda vamos a exixirlle os demais que, pois eu, se iban ir neste plan e non meter a Xunta na moción, que podían haber feito, solo decir que a Xunta iba a mirar a ver se colaboraba, porque nos na emenda pedímoslle que a xestionen porque sería o de xustiza, pero se non as queren xestionar, ofrézanos cofinanciación. O Concello de Sarria, que xa se lo ten pedido, ou esta Diputación para que axude a xestionar todas as que hai en marcha e poñer outras se son necesarias. Pero non, vostedes con a competencia exclusiva nosa, pero a Diputación que asuma.
Pois entonces poderon haber titulado a moción xa que a Xunta de Galiza decide abandonar os ancianos de Sarria, que os cuida a Diputación. Porque isto é o que hai detrás desta moción. E non quero facer demagoxia con eso porque é un problema moi serio, é un problema que nos afecta de preto os de Sarria. E evidentemente, eu como concelleiro de Sarria e como sarriano, pois teremos que facer lobby para que Xunta e Diputación, se fai falta, pois boten unha mão neso. Pero eu que non podo aceptar é que o Partido Popular borre da ecuación a Xunta de Galicia e lle diga a Diputación: ala, aí a tedes, axuden a isto. Home, eu creo que vostedes poderon quedar moito millor, meternos no compromiso que creo que é o que intentaban, pero sin borrar a Xunta desa ecuación. Pero non, o que queren é borrarse, desaparecer e seguir... E realmente o que están dicindo é que a Xunta vai seguir abandonando os ancianos desta provincia, incluídos os de Sarria. É o que hai detrás do texto desta moción. É o que hai detrás do texto desta moción. Evidentemente, xa lle digo que a residencia de Sarria necesita axuda. Eso é completamente evidente. E nos poñemos aquí unha emenda, porque é a Xunta de Galicia que xa lle pediu moitas veces axuda o Concello a Xunta de Galicia. E mire como trata a Xunta de Galicia a residencia de Sarria, que nin siquiera lle ofrece plazas concertadas, que axudarían a solucionar parte do problema económico. Nin eso. Pero en vez de axudar a residencia de Sarria con as súas competencias e con un modelo que podían usar, como o das plazas concertadas, veñen aquí de salvadores da residencia de Sarria dicíndonos: oye, hai este problema, soluciónenlo. Home, pois en serio, creo que sería unha proposta, cando menos, non de si asumila vostedes solos, de facer unha mesa e sentar as tres administracións a ver que pasa con esa residencia. Pero non, vostedes sempre a botar balones fora. Por lo tanto, eu creo que deberían revisar esa política de cargar todo contra a Diputación e empezar a aportar solucións, e se non aportan solucións, polo menos ofrezcan colaborar económicamente con a residencia de Sarria e con as residencias que xestiona a Diputación. Moitas gracias, don Efrén. Agora, polo Grupo Socialista, ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, hoxe a verdade é que, como saliu o tema das residencias, personalmente me vou un pouco defraudado pola postura do Partido Popular, porque me esperaba outra cousa, non? En principio. Acusanos de sectarios. Acto seguido falan das residencias de Pantó, de Portomarín, de Folgoso do Caurel. Eso sí, para o señor García son 25 diputados, polo tanto, cando hai que votar as residencias do Partido Popular, e somos 13 cando hai que votar as do resto. Eso non é sectarismo. Vaya argumento, señor García, vaya argumento. Os veciños de Sarria teñen dereitos, claro, pero teñen os mesmos dereitos cando era vostede alcalde, cando era vostede vicepresidente, cando era vostede conselleiro de Suplusa. Acórdase o 28 de setembro de 2021 de que a residencia de Sarria necesita auxilio. Home, por favor, vamos a ser serios, vamos a ser serios. Sabe o que figura no registro de entidades prestadoras de servicios sociais cando un busca a residencia de Sarria? Unha residencia con 91 prazas. Financiación da Xunta de Galicia, cero. Equivocouse de sitio, señor García. Equivocouse de sitio. Antes equivocábase porque non o pedía e agora equivocouse porque non é o sitio onde ten que pedir isto. Se lle parezquen 18 residencias non é atender as necesidades dos veciños e veciñas desta provincia, está equivocado. Sei que a vostede lle interesa este discurso, pero hai que ter responsabilidade como diputado. Dixenllo moitas veces, pode dicir o que queira, pero aquí somos 25, non 13, 25. Que pasa? Entonces, para darlle unha residencia teño que quitarlle a outra, ou teño que sacrificar algunha residencia? É o que vostede está plantexando neste momento? Home, por favor, eu esperaría un pouquiño máis de criterio, de altura, de coherencia, que vostede foi alcalde de Sarria. E cando a Diputación tivo que axudar, axudou. E hai mecanismos para poder facelo a través do Plan Único, por exemplo. Hai mecanismos para poder facelo.
E vostede non fixo absolutamente nada hasta este momento para que esa residencia propuxera entrar dentro desta rede. Así que eu creo que hai que falar con certa delicadeza deste tema. Porque ao final aí tamén é moi responsable. Primeiro, vostede votou algún cálculo do que pode costar unha residencia de 91 prazas? Pregunto, porque ao mellor utilizou aí a calculadora ou sumou por os dedos, é que non o sei, señor García. Non é ningunha broma. E pas que ten unha fórmula de traballar, unha funcionalidade, un sistema, unha plantilla propia. É dicir, non pode, é moi irresponsable por a súa parte trasladarlle aos traballadores, aos usuarios desas residencias unhas expectativas que ainda non sabemos se van a cumplir, porque está xenerando dúbidas. Pregunto, acórdase vostede cando deixou a alcaldía e a aportación que tivo que facer por aquel entonces a Diputación de 270.000 euros para pagar nóminas, señor García, para pagar nóminas. Un auténtico desastre, E é unha cuestión, volvemos ao de sempre, competencias. Claro que, sabe o que é a competencia? A capacidade de desenvolvemento de algo. E para ben ou para mal, na súa Lei de Servicios Sociais, está contemplado que a competencia en materia de política social a desenvolva a Xunta de Galicia en colaboración cos concellos. Voto moito de menos un pouco de seriedade neste plantexamento. Porque, claro, despois aquí parece que aquí nada vai con vostede tuvo, como todos, non? Un pasado, pero non ten nada que ver ca residencia. E ora acórdase de que ten que vir aquí. Vostedes non entenderon nada. Despois ten un cacao mental, porque o que acabamos de aprobar no punto de Pantón non é o convenio marco, señor García. Aprobamos o convenio interadministrativo de construcción, que teñe un pouco de lío co tema. Pero é certo que se de algo me quedo con todo isto que vostedes plantexan, así, un pouco a baixe boa, como suele ser habitual, se pasa por ali o tema, Pisuerga pasa por Valladolid, vamos a ver se pescamos algo. Pero é certo que isto non é serio. O sea, non é serio o seu plantexamento, non podemos partir da base de que vostedes o que están facendo aquí é unha imposición total, absoluta, sin negociar, sin saber os pormenores que rodean esa residencia. Non coñecemos como é. Usted parecelle normal. Pero sí que é certo que hai algo do que me alegro profundamente, a pesar de que estou contrariado, como xa lles dixen. Alégrome de que se pode entender no argot do dereito administrativo que se presentan esta proposta, inda que sea por silencio positivo, dan como válido o modelo de xestión das residencias da Deputación de Lugo. E deso estou tremendamente orgulloso. Tremendamente orgulloso de que o Partido Popular, dunha vez por todas, inda que sea así civilinamente, recoñeza que o noso modelo funciona. Porque isto é un recoñecemento. O que pasa que creo que nin son as formas, nin é o momento, nin os modelos son os axeitados e compatibles entre sí. Para que se faga unha idea. E isto hai que facer un pouco tamén de pedagogía, porque depois a xente pode malinterpretar o que é o que vostede trata, de que se malinterprete. A residencia de Sarria é unha residencia grande, con 91 prazas, por menos recoñecidas ali. É, digamos, un modelo que como se vostedes en Sarre tuveran un autobús que vai cun conductor e nos temos un microbús con 2 conductores e un guía. Son modelos completamente distintos. Entón, esas son cousas que hai que avaliar. Non se poden lanzar un brindis ao sol porque estamos a xogar os nosos maiores. Moitas gracias. Segundo turno para José Antonio García. Miren vostedes, en primeiro lugar, nós trasladamos aquí unha moción que non é do Partido Popular, nin acaba de inventar o Partido Popular neste grupo provincial, nin intenta ningún tipo de ventaxismo, como vostedes dicen, nada. O señor Rivera fala por falar, porque vostede fala da residencia de Sarria, creo que nunca estuvo ali, non sabe nada de eso. Usted reparte carnés de seriedade cando vostede non é serio. Non é serio. O sea, que non reparta carnés de seriedade. Nós trasladamos aquí un acordo moi maioritario do Concello de Sarria. E aquí estamos para dúas cousas, para facer provincia, para defender a autonomía local, que non é esta unha cuestión sola do Partido Popular en Sarria. Estamos para tratar iguales aos que son iguales. E os maiores de Sarria son iguales cos de Láncara, cos de
Puebla de Brollón ou de calquera outro sitio. Por lo tanto, non lle vou a permitir que intente non ter en conta as necesidades de Sarria como non lexítimas. Vostede, non lle vamos a permitir. O que propón aquí o Grupo Provincial do Partido Popular é o que aprobou o Pleno de Sarria. Por certo, señor Castro, que vostede sí que pelexou con esta residencia, sabe os problemas que ten. Nos trasladamos aquí a moción que se aprobou en Sarria, que ni siquiera presentei eu nin o Partido Popular de Sarria. E iso foi no que quedamos en Sarria. E vostede xa votou en Sarria esta moción, Por lo tanto, agardo que non haya ningún cambio de voto. Aquí agora trasládannos unha emenda que non podemos asumir, porque o noso compromiso en Sarria é votar aquí o que votamos en Sarria. E iso é o que vamos a facer, cada un cas súas responsabilidades. Pero, desde logo, a residencia pública do Concello de Sarria, señor Rivera, que vostede nada sabe da residencia de Sarria, nada. O Partido Socialista é o partido que leva ostentando desde fai moitos anos a presidencia da Diputación Provincial de Lugo. Vostedes foron os que asumiron unha competencia que dicen que non é propia. De acordo que non sea propia ou non, ten o seu debate, pero, desde logo, axudar e colaborar cos concellos sí o é. En Lugo, a provincia, por decisión de gobernos socialistas e do BNG, ten unha rede provincial. Non estamos nese debate. Poderíamoslo ter cando queiran. Sí, pero de que se espanta, señor Rivera? De que se espanta exactamente? Acaso alguén nega que nesta provincia os concellos hai concellos con residencias públicas de maiores? Colaborando e financiando a Diputación Provincial? Pois Sarria temos o mesmo dereito que todos eles. Exactamente os mesmos, sí, señora alcaldesa de Trabada. Ou pensa que os de Sarria non pagamos impostos? Pensa que só paga Trabada? Pois iso é o que vamos a votar e é o que nos vamos a retratar. Porque, entre outras cousas, nesta moción dícese moi claro que non hai que integrar a mañá. Dícese que hai que facer unha negociación entre a Diputación e o Concello de Sarria definindo todas as características, todas as obrigas que teñen as dúas partes, como no resto dos concellos. Señor García, non se me emocione que se acabou fai un pouco. Tranquilo. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Efrén. Segundo turno. Grazas, señor presidente. Ben, eu vou ser breve porque eu creo que a residencia de Sarria merece toda a nosa atención e a seriedade no que diga e creo que que podo resumir. O señor García preocupábase do sentido do voto do BNG e o BNG vai votar o mismo que votou no Concello de Sarria, que a abstención. E a explicación do noso voto é: non estamos a favor de que o Partido Popular nos cargue a Diputación ou o Concello con competencias impropias, pero sí que compartimos que esa residencia necesita axuda. Necesita axuda porque eu creo que non está mal recoñecer que unha institución que se lle queda, non sei se grande a un concello como de Sarria, pero sí que lle dificulta moito a xestión. Pero gustaríanos que a coherencia do Partido Popular, se algún día chega algunha proposta ao Parlamento Galego, pois sea no mesmo sentido, e a Xunta non se afaste de votar a mao que ahora lle pide o PP a Diputación para os ciudadanos de Sarria e a Xunta tamén axude aos ciudadanos de Sarria. Por lo tanto, eu creo que aquí o que hai que abordar un problema que non só afecta a Sarria, sino que afecta a toda a provincia e a todo o país, que é o cuidado dos nosos maiores, e que, como xa temos falado moitas veces, como había un abandono claro da Xunta de Galicia, pois a Diputación decidiu facer esta rede de centros provinciais, pero que a Diputación só non pode con todos os maiores da provincia, e eu creo que hai que sentarse nunha mesa multilateral con todas as administraciones e abordar o problema en serio, porque senón estaremos nun debate político e tirándonos aquí os trastos e o problema seguirá aí. Entón, eu chamo a que a Xunta de Galicia, eu creo que debería lideralo ela como responsable das competencias propias, a abrir ese debate e negociacións con esta Diputación e con as do resto do país e con os concellos para ver como se poden solucionar problemas como o da residencia de Sarria ou
como a carga que ten que soportar esta administración con un sistema de residencias tan amplo como o que ten montado. Por lo tanto, eu creo que non hai que fuxir dese debate e ver como hai que repartir esos gastos, e creo que a Xunta tería moita máis legitimación o Grupo Popular se viñera aquí con unha proposta así. Xa nin siquiera dicindo que a Diputación non iba a poñer nada nas residencias, pero sentarse, falar e canto vamos poñer cada un e como vamos solucionar estes problemas. Pero, nos, aún así, ao non compartindo a fórmula, e xa o dixen no pleno de Sarria, sendo conscientes que necesita esa axuda, pois o noso voto vai ser a abstención. Gracias, don Efrén. Ten o segundo turno ahora o señor Rivera. Pois eu non sei se ás veces é mellor saber ou non saber, pero, dende logo, prefiero non entrar a ler o informe de Secretaría de Intervención en torno á residencia de Sarria que se emitiu despois de que vostede fora alcalde. Prefiero non facelo, pero non é o meu estilo, o seu sí. O meu estilo é outro. O meu estilo é tratar de explicarlles como funciona o noso modelo, de que maneira o facemos e que o noso mapa de residencias responde a unha estrategia de construir residencias públicas, privatizou no señor Castiñeira Anfoz, públicas en toda a provincia de Lugo. Non me veña ahora dicindo o tema da residencia de Sarria, que non sei nada, que é o seu estilo, pero non lle vou entrar a eso, non? Vostede preocupouse algunha vez porque a Xunta financiase algunha das prazas de residencia de Sarria? No, cando vostede marchou, señor García, por darlle algún detalle, entraba frío pola fiestra, non había sábanas, tuvemos que pagar 50 nóminas, non había como pagalas, e a Deputación estuvo aí e asumiu o coste do pago de 50 nóminas dos traballadores e traballadoras que estaban aí. O principio desa xestión que vostede fai referencia se inaugura con vostede. Foi unha malísima xestión a que vostede fixo como alcalde. Entón, agora, claro, pois aparece e dice, bueno, pois se lle ocurre que eu traslado a moción. Eu como traslado a moción? Presenta, non a presenta, isto que hai aquí de outro grupo político, presenta o Partido Popular, presenta vostede. Ora non tiramos a pedra e escondamos a man, señor García. Sei que a súa situación ten que ser complicada, sei que ten que ser verdadeiramente complicada. Así que vostede non ten nada que ver e hai que defender os veciños, que o mapa residencial responde a outros criterios e outras cuestións, onde non había residencias, construínse ou construínse residencias. Vostede foi alcalde, vostede foi vicepresidente desta institución, foi conselleiro de Suplusa. E que fixo vostede por a residencia de Sarria? Pois mire, xa que estamos falando de fotos, remato, saquémonos as caretas, señor García, non sei se reconoce aquí, ese que está apretando na pera esa da cama nunha residencia de Fonsagrada, este é o que fixo vostede, o máis cerca que estuvo de facer algo por unha residencia, non o fixo ao final. O que non sei é como chamarlle este cuadro, si la repera ou la última llamada. Moitas gracias, señor García. Gracias, señor Rivera. Turno de peche para o señor García, 1 minuto. Señor Rivera, mire, vostede pode utilizar este foro para falar das miñas aptitudes como alcalde de Sarria. É verdad que tiven a sorte de selo. É certo que eu, como vostede, sei que non vou discutir da súa traxectoria que alcalde porque vostede nunca foi, ni non vai ser, porque nin siquiera vale para ser candidato a unha alcaldía. Por lo tanto, non vou entrar nas súas apreciacións ni nas súas fotos, porque vostede non as ten, e o que non as ten non as pode enseñar. O que sí que me importa, e o que sí que nos importa, é que quede moi claro que presentamos esta moción. Unha moción que aprobou o Pleno de Sarria na súa autonomía local, e que vamos volver a apoiar, e que co anuncio, señor Castro, eu decía iso porque en Sarria non presentou unha emenda, aquí sí. Bueno, xa nos adianta que vai manter o voto e nos alegramos e creemos que é bon para Sarria. Sarria merece ter as mesmas axudas que teñen os demais concellos da provincia cunha residencia pública municipal. En ese sentido, pois creemos que este é o paso para iniciar ese camiño. Gracias. Muchas gracias, señor García. A verdade é que eu non sabía do seu éxito frente da residencia de Sarria,
pero igual fora mellor que outros se encargar outro compañero de defender esta iniciativa, porque vaya por Dios. Mire, vou dicir unha cousa, hombre. Os ciudadanos merecen un respeto. E vostede aquí faltoulle o respeto a moitos lucenses. Mire, señor García, fala vostede de competencias propias ou impropias. De momento, no Estatuto de Autonomía de Galicia non está que as diputacións teñan competencias en servicios sociais. A Xunta sí. As diputacións non. Iso para empezar. Primeiro, dígalle a verdad aos ciudadanos. Segundo lugar, sabe por que asumiu no seu día, polo que eu sei, a Diputación de Lugo esta competencia impropia? Porque a Xunta de Galicia non chega aos concellos pequenos. E claro, alguén tiña que chegar, porque as necesidades existen. Concellos pequenos, señor García. E mire, este equipo de goberno que teño honra de presidir cumpre os seus compromisos. Non sei se todos fan igual, señor García. Nós cumprimos os nosos compromisos. Mire, eu mesmo, para falar de mí, na toma de posesión, como presidente, asumí o compromiso de levar adiante as residencias previstas naquel momento. Repase vostede o que dixe. Residencias previstas naquel momento. E tamén dixen que non se ampliaría o número desas residencias. Tamén o dixen. Porque, según o Estatuto de Autonomía de Galicia, é a Xunta do señor Feijóo quen ten a obriga de levar o servicio de atención aos maiores ao medio rural. E porque, ademais, mentre non se modifica a financiación local, señor García, a Deputación de Lugo non ten capacidade para poderlo facer. Non ten capacidade económica, señor García. Entón, que quere que nos asfixiemos e non fagamos nada máis co que a usted lle convén. Pero iso non vai ser así porque é un goberno responsable. Este goberno é un goberno responsable. Mire, por certo, recorde que o presidente da Xunta de Galicia dixo varias veces que cada legislatura iba a ser a legislatura do rural. Varias veces, por lo menos un par delas que eu recorde. E lamentablemente, e eu digo con dolor de corazón, lamentablemente, con esta Xunta do PP, aínda non lle tocou o rural. Aínda non sabemos cando vendrá esa legislatura do rural, e parece ser que con vostedes non. Pode vostede maniobrar o que queira, señor García. Eu vou cumprir o meu compromiso. Adquirino neste pleno. E o resto son xogos florais que fai vostede para o consumo interno do PP de Sarria. E mire, os maiores de Sarria ten razón. Son como os demais e merecen un respeto. Claro que sí. Pero tamén non merecen os de Villalba, tamén non merecen os de Viveiro, tamén non merecen os de Foz, tamén non merecen os de Monforte. Que me está dicindo, señor García, que temos que facer para respetar os 67 residencias nos 67 concellos da provincia? Pero que tontería é esta? Déxese de tonterías, señor García, e sabe vostede perfectamente que non é asumible que a Diputación de Lugo faga 67 residencias, porque, entre outras cousas, nin é a nosa competencia. E, lamentablemente, temos que facer isto porque a Xunta non o fai. Eso sí que é lamentable. E porque esas concesións que está facendo a Xunta a privados non van aos sitios pequenos, porque non é rentable. E porque non hai un modelo de xestión público de Galicia de residencias de atención a maiores. Non hai. E a propia Xunta de Galicia dixo que había que cambiar o modelo de residencias. O dixo o presidente, o dixo a conselleira. Pero a ver, hombre, se teña aquí un modelo que funciona, próximo aos ciudadanos, que atende ali onde viviron, no seu ambiente, que a súa familia, que mellora a ampliabilidade no rural, que mellora a economía consumindo produtos da zona. Pero se teñen un modelo, cópieno vostedes, regalámosllelo. Non lle vamos a cobrar copyright, pero me fagan algo, por favor. Fagan algo. De verdad, dicir que hai que respetar os de Sarria e abandonar a todo o resto da provincia, eso sí que tiene tela, porque o resto dos concellos da provincia, fora esos 18 que están comprometidos, tamén teñen maiores que merecen un respeto. Igual que os de Sarria ou calquer outro sitio, por suposto, igual todos. Quen dice que os de Sarria non merezcan respeto? Pois claro, o mellor que non está respetando a vostede con esta proposta, porque sabe perfectamente que non vai poder ser posible. E como sabe que non vai ser posible,
Pois por eso fai. A ver se a catajada política, a ver se lle bota un pouquinho máis. Pero eu creo que xa leva un tempo de Sarria sabendo que usted non é o futuro para Sarria. Así que vamos a someter esa... Por certo, non me dixo se aceptaba a emenda que presentou o Bloque e o... Non. Non acepta, moi ben. Pero entón sometemos nos termos presentados esta iniciativa a votar. Así que votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 12, en contra 10, abstencións 3. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto do día, parte de control e fiscalización. Punto 14, dación de conta do informe de avaliación de cumprimento dos obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera do 30 de xuño de 2021 e previsións a 31 de decembro de 2021. Punto número 15, dación de conta da información económica a 30 de xuño de 2021. Punto número 16, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptada durante o mes de xullo e agosto de 2021. Punto número 7, comunicacións de Presidencia, que non hai. E, por último, rogos e preguntas reglamentariamente formulados que, se non recordo mal, porque me dixo o señor secretaria, hai dúas preguntas pendentes do último pleno, as que vai dar resposta dona Pilar García Porto, porque se están formuladas. En todo caso, se quere os formulantes tendrán as repreguntas se queren, pero, en principio, xa están formuladas, tanto vai dar resposta dona Pilar. Ben, pois seguindo a orde do rexistro de entrada, a primeira delas é do 26 do 7 do 21 ás 14:22. En realidade son 3 preguntas. Considero que o señor presidente quere que responda as 3. Nesta pregunta veñen 3 incorporadas. Entendo que respondemos ás 3, verdad? Doña Pilar, eu dixenlle un día xa ao señor Castiñeira, esta pregunta ven do pasado período de sesións e, por lo tanto, vamos a contestar tal como está, pero tamén advirto desde agora. Calquer documento que conteña máis dunha pregunta será computada individualmente. Non vale un documento con varias preguntas. Poderá haber con par delas as que ten dereito. Se veñen máis, non serán respostadas. Xa o digo desde agora mesmo, porque é o que se recolle o regulamento. Así que, como eso non estaba posto en práctica, delle resposta ás preguntas que estén formuladas. Ben, pois para ese rexistro, a primeira delas, a resposta é o que determina a legislación vixente, a segunda, en función da demanda, tal e como facía a sociedade mercantil, e a terceira, cando a demanda e as posibilidades legais o permitan. Gracias. Non sei se quer repreguntar. As preguntas están leídas. As preguntas xa as leu vostede da outra vez. Que non pode lelas dúas veces. Están formuladas, señor Castiñeira. Se quer repreguntar, por repregunte. Ten a palabra. Delle o micro. Estamos a falar dos polígonos industriales, non? Creo que era... Ben, como estamos a falar de polígonos industriales, teñen vostedes pensado facer algo co polígono industrial de Ourol que teñen absolutamente abandonado pola Diputación de Lugo? Reformula as 3 para darlle resposta. Rebatou, señor Castiñeira. Vale. Conteste, señora voceira. É unha pregunta nova que está formulando, pero en todo caso, como na primeira delas había un etcétera, entendo que a quere incluir aí e a resposta, polo tanto, é a que xa lle dei no primeiro turno. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois rematadas as preguntas, hai formulado un rogo que ese se formulou para este pleno, así que podo formular o rogo, señor Castiñeira. Disculpe, señor presidente, non sei o rogo. Perdón? O rogo, verdade? Pero usted me pasou que era usted o portavoz. Sí. Cambiaron de voceiro. Bueno, pero isto se avisa. No, a mí me da igual. A mí me encanta que formule...
Me encanta que formule pregunta ao señor Poi, que a María teño especial cariño, o sea que non hai problema. Señor Poi, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Non sei se suscita este cambio de voceiro na presentación do rogo algún tipo de cuestión de orde para que teña que chamarnos a atención. Pero, bueno, o regulamento, que iso xa yo teño escoitado neste pleno polo menos 2 veces, aínda que non sexa de aplicación por igual aos 25 deputados. Despois o señor Rivera queixase de que falamos de 13 diputados. Porque o certo é que antes prohibiume a min falar. Semella que ninguén dos moitos asesores que teñen lle explicou o contido do artículo 116 do Regulamento Orgánico desta Diputación. Ou explicoullo e a vostede deulle igual. E por iso non o aplica por igual a todos os deputados deste pleno. Do mesmo xeito que o señor delegado de Deportes semella ter dificultades tamén con darlle a todos os iguais o mesmo trato. E aí ven este robo, dado que na actualidade temos 3 clubes que compiten na terceira división de fútbol e en embargante somente se consigna como subvención nominativa unha cantidade para un deles. A vista do exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular solicita ao equipo de goberno da Deputación que arbitre a fórmula caída para aportar unha achega por importe igual ao antes indicado aos outros clubes da provincia que non teñen ese beneficio inicial. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. O rogo non se contesta, en toda maneira non sei se o señor Efrén quere dicir algo, pero vamos, o rogo non é por que contestalos, é un rogo. Moi breve, terémolo en conta, pero para medir a entidade nun club non só é a categoría onde milita o seu primeiro equipo, senón hai outras variantes como pode ser o fútbol de base, pero terémolo en conta. Moitas gracias, señor Poi, señor Castro. E, señor Poi, eu sei que vostede ten ese afán de provocarme. Eu trato por igual a todos os diputados desta casa. Moitas gracias. Levantamos a sesión.